Bo día. Reiniciamos a sesión co debate e votación das propostas de resolución e todo elo faremos segundo o acordo da Mesa e Xunta de Portavoces do 15 de abril de 2025 que este pleno se desenvolverá do seguinte xeito. Primeiro, anuncio de agrupación e votación separada das propostas de resolución para a votación conforme a información recibida dos grupos parlamentarios. Logo, unha rolda de intervención dos portavoces dos grupos parlamentarios para a presentación e defensa global de todas as propostas de resolución por un tempo de 30 minutos por grupo parlamentario. Posteriormente, unha rolda de fixación de posicionamento dos grupos parlamentarios en relación coas propostas dos outros grupos por un tempo de 10 minutos por grupo parlamentario. E, por último, votaríamos xa as propostas de resolución. Pero para elo, primeiro teño que lle dar a palabra á secretaria da Cámara para que dé conta das propostas de resolución admitidas pola Mesa e a súa agrupación para a votación. A Mesa do Parlamento, na súa sesión do 24 de abril de 2025, cualificou as propostas de resolución formalizadas polos grupos parlamentarios en relación co debate de política xeral da Comunidade Autónoma de Galicia de 2025. Na sesión do 25 de abril examináronse as propostas de transacción e as peticións de votación separada de propostas de resolución e adoptouse o seguinte acordo. Primeiro, tomar coñecemento das propostas de transacción e das peticións de votación separadas seguintes. Propostas de resolución transaccionadas. Primeira, 24.542, proposta de transacción entre o Grupo Popular de Galicia e Grupo Parlamentario Mixto, verbo da proposición de resolución número 1 do Grupo Parlamentario Mixto. 2. 24.543, proposta de transacción entre o Grupo Popular de Galicia e Grupo Parlamentario Mixto, verbo da proposta de resolución número 9 do Grupo Parlamentario Mixto. 3. 24.544, proposta de transacción entre o Grupo Popular de Galicia e o Grupo Parlamentario Mixto, verbo da proposta de resolución número 22 do Grupo Parlamentario Mixto. 4. 24.545, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario Popular de Galicia e o Grupo Parlamentario Mixto, verbo da proposta de resolución número 30 do Grupo Parlamentario Mixto. 5. 24.546, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario Popular de Galicia e o Grupo Parlamentario Mixto, verbo da proposta de resolución número 29 do Grupo Parlamentario Mixto. 6. 24.547, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario Popular de Galicia e o Grupo Parlamentario Mixto, verbo da proposta de resolución número 14 do Grupo Parlamentario Mixto. 7. 24.548, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario Popular de Galicia e o Grupo Parlamentario Mixto, verbo da proposta de resolución número 21 do Grupo Parlamentario Mixto. 8. 24.549, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario Popular de Galicia e o Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, verbo da proposta de resolución número 20 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. 9. 24.550, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e o Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, verbo da proposta de resolución número 26 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e a proposta de resolución número 10 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. 10. 24.551, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario Popular de Galicia e o Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, verbo da proposta de resolución número 29 do Grupo Parlamentario Popular de Galicia. 11. 24.552, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e o Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, verbo da proposta de resolución número 30 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e a proposta de resolución número 17 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. B. Solicitudes de agrupación
Votación separada das propostas de resolución. Grupo Parlamentario Mixto. Proposta de resolución número 3. Proposta de resolución número 15. Proposta de resolución número 23. Proposta de resolución número 26. Propostas de resolucións números 2, 4, 8, 13, 25, 31. Propostas de resolucións números 5 a 7, 10 a 12, 16 a 20 e 24. 24.553, Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. Propostas de resolución números 21 a 22 e 27. Propostas de resolucións números 15, 23, 26, 29, 31. Propostas de resolucións números de 1 a 9, de 11 a 14, 16, 18 a 19, 24 a 25, 28, 30, 32 a 40. 24.555, Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Propostas de resolucións números 1, 5, 8, 10, 16, 38. Propostas de resolucións números 3 a 4, 6, 9, 11, 14, 32, 35, 39. Propostas de resolucións números 2, 7, 12, 13, 15, 17 a 25, 27 a 29, 31, 33, 34, 36, 37, 40. 24.554, Grupo Parlamentario Popular de Galicia. Proposta de resolución número 2, proposta de resolución número 15, proposta de resolución número 20, proposta de resolución número 40, propostas de resolucións números 3, 34, propostas de resolucións números 6, 25, 33, propostas de resolucións números 7, 17, 19, propostas de resolucións números 4, 14, 26, 31, propostas de resolucións número 10 a 11, 32, 39, propostas de resolucións números 22, 24, 28, 36, propostas de resolucións números 1, 13, 27, 35, 38. Propostas de resolucións números 5, 12, 16, 21 e 30. Propostas de resolucións número 8, 9, 18, 23, 37. Segundo, as propostas de transacción implican o decaemento das propostas de resolución sobre as que se transacciona, polo que estas non se someterán a votación. Someterase a votación a parte resolutiva e non a parte expositiva das propostas de resolución. Os parágrafos da parte resolutiva das propostas de resolución estean ou non identificadas con guións ou con calquera outro signo de puntuación, non poderán dar lugar a unha votación separada. E a maiores, pois comunicamos a solicitude do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego da votación separada das propostas de resolucións do Partido Popular a 1 e das propostas de resolución do Bloque Nacionalista Galego separadas a 3, 4, 16, 25 e 39. Gracias. Comezamos, polo tanto, cos debates. Rolda dos grupos parlamentarios para a presentación e defensa global das propostas de resolución. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bos días, señorías. E ao público que nos pode estar seguindo. Bueno, vou falar das nosas propostas. Como a xente probablemente lle importa máis saber o que a Xunta de Galicia pode acabar por facer por ter apoiado totalmente ou en parte as nosas propostas, empezarei a falar polas que temos previsto que salgan adiante das nosas propostas, pois, en principio, polo apoio do Partido Popular, que garantiza a salida adiante destas propostas, e moi probablemente tamén do apoio do resto dos grupos. Logo falarei das que
saldrán adiante transaccionadas e despois falarei das que nos foron rexeitadas, polo menos, polo Partido Popular e, polo tanto, non saldrán adiante ao ter este partido maioría absoluta, ainda que probablemente sexan aceptadas por o resto dos grupos, non? O Partido Popular aceptou e, por tanto, saldrán adiante, que o sepa pois a cidadanía, porque así poderán comprobar se efectivamente pois esa intención se traduce en realidade, pois garantir que as vías de titularidade perdón, esta está transaccionada. O Parlamento de Galicia instará a Xunta de Galicia a incrementar os recursos e mellorar a planificación das actuacións en materia de saúde mental, garantindo a dotación suficiente de profesionais e unidades de atención en todo o territorio galego. A nosa proposta número 5 que, según o provisto, saldrá adiante polo apoio do Partido Popular e moi probablemente pois tamén co resto dos grupos, pero bueno, que como se sigue fundamentalmente a labor do Goberno, pois que se saiba que o Partido Popular comprométese pois a isto, non? Outra que tamén saldrá adiante previsiblemente das nosas propostas, a número 12, o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a garantir o acceso á atención sanitaria especializada sen discriminación por territorio, promovendo a descentralización de servicios e o uso da telemedicina. Esta proposta, como digo, saldrá adiante ou ben co apoio como mínimo do Partido Popular, a parte do noso, lóxicamente, e moi probablemente, desde logo, pois tamén co resto das forzas políticas, pero, como digo, o control da cidadanía debe ser fundamentalmente a da acción de goberno, non? Outra proposta nosa, a número 17, que tamén saldrá adiante pola vontade manifestada do Partido Popular en levar a cabo, é que incrementar o investimento de infraestructuras deportivas de uso público garantindo criterios de equilibrio territorial. Cando dicimos garantindo criterios de equilibrio territorial, vostedes xa saben que estou pensando fundamentalmente pois que ese equilibrio contemple pois en igualdade de condicións a provincia de Ourense en relación ás demais. Outra cuestión que saldrá de diante é que veremos, saldrá adiante como intención, despois veremos se executa, reforzar as medidas de seguridade viaria nas contornas escolares, incluindo melloras na sinalización, pasos de peóns e zonas de baixa de velocidade. Outra cuestión que o Goberno, ou polo menos o grupo parlamentario que apoia o Goberno, pois ten intención de apoiar. E outra tamén, establecer unha liña de apoio específico á cultura local e aos festivais e actividades culturais que promovan a identidade e cohesión do territorio galego. Estas son propostas que registramos e que saldrán previsiblemente adiante co apoio como mínimo do Partido Popular, que se comprometeu, e así consta na documentación, a apoiarnos e que, desde logo, por suposto que con toda probabilidade serán apoiadas tamén polo resto dos grupos. Pero, como digo e repito, pois a labor de fiscalización por parte da ciudadanía debe ser fundamentalmente a do Goberno. Despois, algunhas cuestións foron transaccionadas entre Democracia Orensana, o Grupo Mixto e o Partido Popular, non nos términos estrictos en que as plantexamos, pero pois que ante a alternativa a que fosen rechazadas ou que fosen aceptadas parcialmente ou con lixeiros cambios, lóxicamente, en aras da praxis e da mellor xestión para a cidadanía desde a nosa perspectiva, pois foron aceptadas as transaccións propostas. Unha delas que saldrá adiante será garantir que as vías de titularidade autonómica integradas nas zonas urbanas sexan obxecto de cesión aos concellos, nos casos nos que a súa funcionalidade o permita, únicamente logo de que os termos da cesión sexan pactados entre a Xunta e o Concello correspondente de acordo cos criterios técnicos e coas necesidades de mobilidade. A transacción, a pequena alteración que fixo o Partido Popular en relación á proposta inicial foi sinxelamente que estas cesións tuveran en conta a opinión dos concellos, cousa que, por outra parte, nos dábamos implícitamente por certo, que, lóxicamente, esta cuestión non se pode facer sin a colaboración do Concello ou sin o diálogo co Concello. Lóxicamente, daríamoslo por implícito, o Partido Popular
fixo constar de xeito explícito, pois, lóxicamente, vámoslo a aceptar así. Outra cuestión que saldrá adiante, tras ser transaccionada co Partido Popular, será que o Parlamento de Galicia, que a Xunta de Galicia porán valor os centros históricos e barrios degradados das cidades galegas, promovendo a xeneración urbana e a recuperación do patrimonio arquitectónico. A única diferencia era que nós propuñamos isto como un plan xeral e o Partido Popular eliminou a palabra plan, que decir que estas accións terán lugar de xeito particular en cada zona, sin ser, digamos, amparados por un plan xeral. Isto a ciudadanía importalle pouco, que decir que con tal de que se poñan en valor os centros históricos e se melloren os barrios degradados, promovendo a rexeneración urbana e a recuperación do patrimonio, a ciudadanía vai importar pouco se isto é como consecuencia de un plan ou como unha consecuencia de accións puntuais. Lóxicamente, estaríamos tamén de acordo. Outra cuestión que saldrá adiante, xa digo, todo isto sin óbice de que os partidos da oposición o apoiarán seguramente tamén, non? O Parlamento de Galicia, a Xunta de Galicia reforzará os mecanismos estables e de diálogo e de coordinación coas entidades locales e co tecido social para definir investimentos prioritarios no marco da planificación orzamentaria. A única diferencia da que non fixemos casus belli, cuestión de guerra, foi que nos dicíamos que establecer estes mecanismos, establecelos. E o Partido Popular cambiou a palabra por reforzalos, dando por entender que en algunha medida se estaban facendo xa. Bueno, entre establecer e reforzar hai a diferencia. Se non se facía nada, a multiplicación por cero dá cero. Entón, reforzar un cero, pois é cero. Pero, bueno, dándolles a confianza de que, ao mellor, estáse facendo algo nese sentido, un 0,1 ou un 0,0001, reforzar enténdese por multiplicar, e, bueno, se multiplica por o número de Avogadro, pois igual hasta se fai algo. Por lo tanto, tamén vamos a aceptarlo así. Outra cuestión é a de que saldrá adiante co apoio do Partido Popular e moi probablemente co resto dos grupos, impulsar un plan de mobilidade sostible para actuacións de fomento do transporte público. A alteración coa nosa proposta inicial é que nós incluíamos a reforma viaria. Entendo que isto se eliminou porque a competencia do bo estado da rede viaria é unha competencia diferente á da xestión do transporte, co cual tamén vamos deixar, digamos, nunha cuestión aparte, lóxicamente incluso porque moitas vías non son de titularidade autonómica e a xestión do seu bo estado viario corresponde a outras administracións, co cual un plan de mobilidade sostible para as actuacións de fomento do transporte público, do que falamos moitas veces, tamén estará ben, non? Temos despois tamén seguir traballando na mellora da información territorializada incluída nos orzamentos que así mesmo permita proporcionar maior información ao cidadán. Nos plantexábamos inicialmente que se dera información territorializada. E isto dixémolo porque durante o análisis dos orzamentos, nos que nós pretendíamos ver fundamentalmente comparar as inversións na provincia de Ourense co resto das provincias, costounos moito extraer esta información diferenciada dese xeito, porque os criterios, digamos, de exposición e de clasificación das diferentes partidas orzamentarias non estaban de forma explícita asociadas aos territorios. Estaban de forma implícita, despois de un traballo inxente pola nosa parte, que requiriu de colaboración de xente profesional máis capacitada que a nós para facelo, pero, bueno, ao final conseguimos, despois de moito traballo, digamos, destilar a información según ese criterio, o criterio territorial, non? Pero, bueno, como conseguimos ao final, de algún xeito estaba implícito, de alguna maneira estaba implícita esa información. Tuvo que ser sometido a un proceso complexo para poder presentarla desa maneira, que ademais lembrarán vostedes que presentamos con uns diagramas de sectores moi bonitos, onde se veía que a inversión na provincia de Ourense era moito mellor, en xeral, moito menor, perdón, que no resto. Entonces, nós, na nosa proposta, queríamos que nos seguintes orzamentos esa información se manifestase de xeito explícito. Entonces, bueno, a modificación do Partido Popular foi na mellora
a millora desa información territorializada, entendendo que de alguma maneira estaba, inda que había que sacala, digamos, sachando cun pico, e agora pois, esperamos que se manifeste de forma máis explicitada para que nos seguintes orzamentos podamos ver de xeito máis claro pois como se discrimina a provincia de Ourense nos orzamentos. O feito de que esa información vaya a ser máis explícita e máis clara fará que o Goberno da Xunta pois non teña unha tentación tan clara de discriminar a provincia de Ourense, porque se vai ver. Entonces, vanse ter que medir máis a hora de diseñar os presupostos, porque se vai visualizar moito mellor, probablemente, salvo que cambien de estrategia, pois esa discriminación. Outra cuestión que tamén se saldrá adiante, reforzar con programas de mellora de espacios públicos ou contornos urbanos degradados, promovendo a inclusión social e a recuperación do espacio para a cidadanía. Aquí tamén a cuestión fundamental durante a transición foi cambiar a palabra reforzar por a palabra crear, que é dicir, o mismo de antes. Eles entenden que algo están facendo no tema, o sea que non é cero, é o que dicíamos de antes. Se multiplicas por 0 dá 0, se multiplicas por 0,01 ou 0,0001 sempre dá algo. A cuestión aí onde dicen reforzar, este reforzar en que vai consistir? En multiplicar por 1,5 ou multiplicar por 10? Preferimos que sexa multiplicar por 10, ou se pode ser por 100, non? Aquí está pois a cuestión de que a palabra reforzar pode significar facer un pouquiño máis do que estaba facendo, que se é 0 pasa a ser 0,001, ou se se reforza, digamos, de xeito significativo. Vamos a dar o grado de confianza ao Partido Popular e vamos a aceptar que admite esta segunda interpretación, reforzar de xeito significativo, non? E logo temos unha cuestión, bueno, eu xa dixen aquí outro día que queríamos promover a medalla de Galicia para Isaac Alonso Estraviz, por esa importante labor que fixo polo galego co seu dicionario e cos traballos que leva feito. A transición co Partido Popular foi que o Partido Popular dixo que o mellor a medalla de Galicia como sede das competencias propias, porque digamos que interveñen máis axentes sociais, que o propio goberno, a hora de decidir esa clase de cousas, o Partido Popular cambiou este texto dicindo impulsar os vínculos coa lusofonía a través do recoñecemento ao traballo de persoeiros como don Isaac Alonso Estraviz. O sea, a cuestión que se tratou foi que se dé un recoñecemento que pode chegar a ser eventualmente a medalla de Galicia que nos propuñamos ou que sea outra. Como alternativa era o voto en contra, porque a alternativa, se non aceptábamos esta forma de velo, era o voto en contra, pois entre o voto en contra a un recoñecemento a Estraviz un recoñecemento inda que pode chegar a ser ou non a medalla, pois lógicamente decidímonos pola segunda cuestión, porque entre que rechacen de plano e que se admita parcialmente, pois lógicamente na práctica é mellor o segundo. E logo, bueno, tiñamos unha cuestión máis relacionada a posición número 30, a declaración de, bueno, por contaminación de nitratos de orixen agrario e da mellora do regadío que propoñemos. A única alteración que nos propuxo o Partido Popular foi salvando a correspondente burocracia. Bueno, pois iso que tamén se dá de xeito implícito. O sea, esta clase de posturas sempre dan por suposto, polo menos neste ámbito no que estamos agora, que se fará de acordo coa lei e de acordo cos procedimentos burocráticos. Eu particularmente penso que eso non fai falta explicitalo, non vas tomar unha destas medidas saltándote a burocracia. Pero, bueno, xa que o queren facer constar de xeito explícito, pois aí está. Estas serían as cuestións que presumiblemente saldrán adiante nuns casos tal e como foron redactadas e noutro caso pois transaccionados deste xeito. E agora correspóndeme dicir as que non saldrán adiante porque xa o Partido Popular se nos manifestou a súa intención de votalas en contra. Entonces non saldrán adiante por moito que probablemente o resto dos grupos de oposición pois as apoyen en gran medida ou en menor medida. Pero, bueno, como os Partido Popular ten a maioría absoluta, pois non van a salir adiante. Entonces, pois vou ler algunhas, pois que
o Parlamento asumir directamente os custos derivados do mantemento ordinario e extraordinario dos centros públicos de ensino obrigatorio, evitando a sobrecarga das administracións locais e asegurando condicións igualitarias en todo o territorio galego, votarán en contra. Poñer en marcha un plan específico de mellora e modernización de infraestructuras hospitalarias, priorizando aquelas que presenten deficiencias estruturais, nesto xa saben onde estou pensando, ou deficiencias recorrentes nas áreas sanitarias, votarán en contra. Establecer un fondo extraordinario para investimentos prioritarios en municipios que sufran situacións recorrentes de infrainvestimento ou déficit estrutural en servizos básicos, votarán en contra. Reforzar os servizos de atención primaria coa incorporación estable de profesionais e co incremento do tempo de atención por paciente. Votarán en contra o Partido Popular. Xa digo, o resto da oposición non sei o que votarán, pero presumo que seguramente moitas veces e moitas desas propostas votarán a favor. Reformular os criterios de distribución territorial dos investimentos, garantindo equidade, transparencia e reequilibrio entre provincias e comarcas, votarán en contra. Avaliar a rendibilidade social e territorial das partidas non executadas e proceder, se procede, a súa reorientación a zonas con maiores necesidades, votarán en contra. Aquí xa saben vostedes que eu estaría pensando probablemente nesa reasignación que propuxen de unha inversión en Vigo a inversión en Ourense, pero bueno, foi redactada en términos máis xerais, votarán en contra. Reforzar a política de vivenda pública nas zonas cunha maior porcentaxe de fogares en situación de vulnerabilidade, especialmente nos concellos medianos e pequenos, votarán en contra. Elaborar un plan de transición xusta para zonas afectadas pola perda de servicios públicos ou peches de instalacións co fin de garantir o mantemento do tecido social e económico, votarán en contra o Partido Popular. Establecer axudas específicas para a modernización de servicios de alumiado público, priorizando a eficiencia enerxética e a reducción de contaminación luminosa, votarán en contra. Estudiar fórmulas para mellorar a distribución de efectivos das forzas e corpos de seguridade dotadas nos municipios galegos, priorizando a cobertura rural, votarán en contra. Quero dicir que en algunhas destas propostas houbo propostas de transacción que non foron aceptadas. Impulsar políticas de fomento do comercio local e de proximidade con medidas específicas de apoio en zonas afectadas pola despoblación ou pérdida de actividade económica, votarán en contra o Partido Popular, etcétera. Teño que decir que das transaccións aceptadas, algunhas transaccións foron propostas concretamente polo Partido Socialista, foron rexeitadas non por nada, sino porque das propostas que nos fixo de transacción que nos fixo o Partido Socialista, algunhas xa habían sido aceptadas previamente polo Partido Popular, tal e como habían sido formuladas, co cual xa había garantía de que salieran así e, por lo tanto, non tiña sentido aceptar unha transacción. E outras xa tamén habían sido transaccionadas co Partido Popular de xeito previo, co cual, como voto do Partido Popular garantiza a salida adiante das propostas, pois tampouco ten sentido transaccionalas con partido de oposición, con todos os respetos, non? Bueno, ainda hai por aquí algunha máis que tampouco foron rexeitadas, non sei se as dixen todas, pero, bueno, como digo, falei, porque é o que máis lle interesa a ciudadanía, das propostas que foron aceptadas directamente polo Partido Popular e que, polo tanto, saldrán adiante nesta votación e veremos se salen adiante como execucións reales e prácticas. Falei das propostas de transacción que fixo o Partido Popular e que foron aceptadas, que como entendemos que no espírito polo menos non alteraron fundamentalmente as nosas propostas, inda que na letra pois alteráronas en algúns casos, pero non na perspectiva que lle interesa ao cidadán, pois eu creo que as leín de xeito claro e a ciudadanía pode facer un seguimento dos compromisos asumidos polo menos polo Partido Popular no ámbito do Parlamento, a ver se se cumplen. E despois tamén falei das que non foron aceptadas e que serán votadas en contra, para que tamén faga a ciudadanía a valoración correspondente. Quédanme 10 minutos, pero como tampouco me gusta moito falar por falar, pois vou nos deixar aquí no limbo do tempo e agradezo a súa atención. Moitas gracias. Gracias, señor Ojea. Imos saludar agora a uns veciños da Limia, en concreto de Xinzo de Limia, que é o Centro Rosalía de Castro, alumnos de quinto curso. Benvidos ao Parlamento. E agora continuamos co debate. Grupo Parlamentario Socialista, señor Espinosa.
Bos días, presidente, conselleiros, conselleiras, señores e señores diputados e todos os alumnos dos colexios que hoxe nos acompañan. O comenzo do debate do Estado de Autonomía, cando escoitábamos o señor Rueda, eu empecei a deixar a voar a miña imaginación para identificar de que lugar, de que comunidade autónoma ou de que país estaba a falar. Podo asegurarlles que de Galicia non. Quizás estaba a falar do Goberno de España, sí, quizás estaba a falar do Goberno de Pedro Sánchez e non de Galicia. Quizás estaba a falar desa España que Le Figaro dedica o seu editorial decidindo que aplaude o Goberno progresista de España con Pedro Sánchez Castejón, onde a xestión é excelente e que gracias ao seu esforzo se convertiu no campeón de Europa de crecemento. E señores do Partido Popular, non se rían, non negarán a ideoloxía deste medio, como tampouco negarán que o The Economist elixiu España como a mellor economía da OCDE no ano 24. Ou The Times, que describe unha España puxante, camiño dunha nova era de prosperidade. E así poderíamos seguir con moitas máis informacións que espero sexan admitidas polo Partido Popular. Pero o Goberno de España consigue estes resultados mentras mellora o estado de benestar, sube as pensións, sube o salario mínimo interprofesional, o ingreso mínimo vital. E cito estes tres exemplos porque son tres medidas que afectan a moitos galegos e galegas, como afecta tamén positivamente a bonificación dos peaxes das autoestradas. E son só unhos exemplos da aposta clara e decidida do Goberno de España frente á inacción da Xunta de Galicia, da que falou xa o noso portavoz, o señor Besteiro, o pasado mércoles. E si, efectivamente, vivimos nunha España que experimentou unha recuperación económica equilibrada nos últimos anos e cun 3,2% de crecemento no ano 24 lidera o crecemento de Europa. Pero Galicia vai ao rebufo de España e non aproveita como debera este crecemento. E non estamos a falar de algo que suceda a Galicia ou que lle suceda a Galicia de forma puntual ou de forma illada, porque nos anos anteriores, os anos 21, 22 e 23, o Produto Interior Bruto de Galicia tamén era máis baixo co de España e o mesmo sucédenos co emprego ou calquer magnitude que quixéramos comparar. E agora, no ano 25, aos conflitos bélicos únese a política económica que comeza a aplicar Donald Trump cas repercusións da aplicación dos aranceles, hoxe con vaivéns, en determinados sectores económicos. E, afortunadamente, contamos cun plan de choque do Goberno de España e, a pesares do anuncio do presidente, do señor Rueda, seguimos sin un plan con dotación económica para axudar a nosa economía. Por iso pedimos un plan real para facer frente aos impactos na economía galega derivados da entrada en vigor da nova política arancelaria de Trump. Porque os galegos e as galegas necesitamos gobernantes con ideas claras, que marquen o rumbo, que xeren confianza e que den esa confianza á economía para que podamos xenerar emprego e benestar. E miren, tamén quero lembrar a hipocresía política do Partido Popular. Cando gobernan non o fan e logo queren unha e outra vez exixirlle ao Goberno de España que o que non fixeron cando gobernaban o fagan os demais. O mércoles tivemos moitos exemplos, pero vou citar só un, o financiamento económico que foi aprobado baixo o Goberno de Zapatero. Hoxe, o Partido Popular e Rueda quéixase permanentemente do financiamento, pero cando gobernaba o Partido Popular en España, cando gobernaba Mariano Rajoy, non foi capaz de modificalo, pero é que máis, nin o intentou. Non se ría, señor conselleiro, que esa é a realidade.
Esa é a realidade, sí. É a realidade e a historia o pon de manifesto. Non negue a historia. E a condonación da débeda non é allea a este sistema de financiamento, porque ten unha finalidade moi clara, que é dotar a Galicia de maiores recursos. Porque, ademais, non podemos esquecer que Galicia triplicou a débeda pública dende que o Partido Popular goberna en Galicia, pasando de 4.859 millóns de euros no ano 2009 a 12.154 no ano 24. E agora o Goberno de Pedro Sánchez propónnos asumir un terzo da débeda, que é unha proposta enormemente ambiciosa e que supón o primeiro gran punto de inicio do financiamento autonómico. Pero a vontade do Goberno de Galicia o deixou plasmado nunha reunión que durou 3 minutos para falar do tema. Esa tamén é xa historia do Partido Popular. Por este motivo, nos presentamos a resolución número 18. Pero tamén debemos pensar en ir avanzando nunha reforma do actual sistema de financiamento que, basado na solidaridade, aborde a corresponsabilidade fiscal. Porque se rebaixamos a nosa débeda e xestionamos mellor os nosos impostos, xa teremos dado os pasos para dispor de máis recursos para facer políticas en beneficio dos galegos e das galegas. Porque ata de agora, e con esa maior débeda que xenerou o señor Feijóo e o señor Rueda, a que antes aludín, melloramos en educación, melloramos en vivenda, melloramos en políticas ambientales, mellorou o noso modo ambiente, a nosa pesca ou marisqueo, a nosa industria, a nosa sanidade, o emprego, as persoas vulnerables. Cal foi a súa política, a política da aposta decidida da Xunta de Galicia por os galegos e as galegas? Non a hai. Non a hai, señores e señoras conselleiros. Non a toparía nin Paco Lobatón. E quero empezar a falar de políticas e alternativas que os socialistas queremos trasladarlles cas nosas solucións. Insisto, quero empezar a trasladarlles as súas faltas de políticas e de alternativas ás que os socialistas plasmamos nas nosas resolucións. Empezo polo acceso á vivenda, porque o acceso á vivenda convertiuse no gran dor de cabeza para moitos galegos e galegas. E xa é o principal problema por diante da sanidade, que antes empataba en preocupacións. Esa preocupación, ademais, sube de forma moi importante, 5 puntos nos últimos 3 meses. E isto é consecuencia da non existencia durante 16 anos dunha política de vivenda por parte da Xunta de Galicia. Unha política que deu lugar a un problema de accesibilidade para moitas capas da poboación, pero sobre todo para as persoas entre 30 e 44 anos. A vivenda é competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Polo tanto, o problema que temos é polo seu deixamento e incompetencia, ou, se o prefieren, pola súa desastrosa xestión. Foron 16 anos perdidos no ámbito da vivenda. E eses anos perdidos nunca os podremos recuperar. Xa sabemos que ao Partido Popular non lle gustan as comparacións, pero hai que enfrentar as 10.000 viviendas de protección oficial do goberno de Emilio Pérez Touriño, cas menos de 500 na última legislatura do Partido Popular. E non foron capaces de executar o 100% dos fondos europeos nin os estatais nesta materia.
porque, a diferencia de vostedes, nós, os e as socialistas, sí apostamos por unha vivenda pública e accesible. E, como dixo José Ramón Gómez Besteiro, propoñemos, entre outras medidas, a creación dun banco público de alugueiro como organismo autónomo, mediador entre as persoas propietarias que pretenden alugar as súas vivendas en condicións de seguridade xurídica e ofrecelas a demandantes, actuando a Administración como mecanismo de garantía e aval. Tamén queremos un plan de construción de vivenda pública e políticas de rehabilitación para que a oferta se poda incrementar e ir rachando ca especulación. Porque creen que despois de non facer nada en 16 anos nos podemos creer esa aposta que anunciaron o mércoles pola rehabilitación? Terán que demostrala, porque de momento teñen todos os puntos para que nós non nos creamos este anuncio. Pero, inda que a sanidade é o segundo problema dos galegos e das galegas, as enquisas sinálanos que a xente maior de 65 anos, ou maior, para a xente maior de 65 anos, a sanidade pasa a ser a primeira fonte de preocupación por encima da vivenda. Pero na sanidade o problema que sinten os galegos e os galegas tamén ten unha tendencia creciente en canto a esa preocupación. Porque, por moito que o negue o Partido Popular, a atención primaria atravesa unha gran crisis, consecuencia, entre outros motivos, do baixo investimento que a Xunta lle dedica. Temos menos médicos de familia, menos pediatras, menos enfermeiras e tardamos de media, según o Centro de Investigacións Sociolóxicas, 8 días para poder asistir a unha consulta primaria. Esta espera non é unha opción. A atención primaria para os socialistas ten que ser unha forma de operar. A accesibilidade, a longitudinalidade, a multidisciplinaridade e a continuidade. Os socialistas queremos recuperar o orgullo da atención primaria e por isto presentamos a proposta de resolución para ter garantida a disponibilidade nun tempo máximo de 48 horas e o restablecemento dun número máximo de consultas e procesos por cada profesional. E fixémolo porque probablemente é o espazo do sistema sanitario que necesita recuperarse dunha maneira máis clara, ademais de ser a porta de entrada que máis debemos cuidar. Sin esquecer a atención especializada, ni a atención hospitalaria, que, por certo, señor conselleiro, nalgúns sitios hasta se lle can os teitos. Pero esa atención hospitalaria onde as listas de espera non fan máis que medrar. E eu dígolle, e que lle transmita tamén o presidente, que mire os datos do ano 2019. Estamos moito peor que no ano 2019. E os galegos e as galegas estamos fartos do autobombo por parte da Xunta de Galicia. E voulle dicir unha cousa, xa sei, señor conselleiro, que o presidente da Xunta de Galicia dixo que o Ministerio sacara aquí os datos. Xa o sei, pero non son datos dos ministerios, son os datos que mandan as consellerías. E se as consellerías mandan datos falsos, esa non se pode comprobar. E é a realidade, señor conselleiro. Sí, señor conselleiro, porque se usted estuvera disposto a que hubiera transparencia, hubiera aprobado iniciativas en comisión, hubiera aprobado iniciativas en pleno para dar transparencia ás listas sanitarias e sempre contamos ca oposición do Partido Popular. Pero mire, hai unha cousa,
E non solamente o noso grupo, tamén o presentou o BNG e tiveron a mesma resposta que nós. Pero mire, ese autobombo seguro que non o comparten as 358.208 personas que se atopan nas listas de espera oficiales e as que aínda non entraran nas listas oficiales. Non, señor conselleiro, se quere despois xa fora, yo aclaro, porque estou vivindo na miña propia pel que non estou en ningunha lista de espera para facer unha proba desde fai meses. Esa é a realidade. E é imprescindible reverter a situación e así o trasladamos noutra resolución. Pero mire, a saúde mental somos a segunda comunidade autónoma na que máis se deteriorou durante os 3 últimos anos. E a pesares de que ao inicio desta legislatura se nos dixo que a saúde mental iba a ser unha das prioridades, seguimos tendo unhas listas de agarda inasubibles. Temos ratios máis baixos de profesionales nesta especialidade. E eu, a ver se de verdad este debate marca un antes e o despois en saúde mental. E noso grupo yo reconocerá si isto é certo, porque de verdad, señor conselleiro, queremos revertir esta situación e así o manifestamos na nosa resolución, que foi unha das que chegamos a acordo co Partido Popular. Porque, señores do Partido Popular, hoxe, se queren en materia sanitaria, poden xerar esperanza a moitos galegos e galegas que non poden pagar un médico privado. Por iso lle pedimos que acepten as nosas resolucións e que non sigan polo camiño dos recortes e a precarización. Nos reafirmamos os socialistas e as socialistas no compromiso de seguir loitando por unha sanidade pública, universal, de calidade e de proximidade. E o terceiro e cuarto problema da poboación galega é o paro e a calidade do emprego. Polo que tamén, sinto moito, pouco ou nada arranxou o Goberno da Xunta do Partido Popular. Existe un desánimo na mocidade galega pola falta de oportunidades. Temos un alto nivel de desemprego e mala calidade do emprego, e os mozos e as mozas optan por saír fora. Formamos os mozos e as mozas para que despois xa enriquezcan o mercado laboral fora de Galicia, porque as políticas activas de emprego da Xunta de Galicia son totalmente deficientes. Necesítanse medidas que incentiven positivamente o mercado laboral e que ofrezcan novas oportunidades de emprego digno, estable e de calidade. E non a precarización do mercado laboral, que é o que fixo o Partido Popular ata agora. Pero non só ca mocedade. A Xunta de Galicia ten que exercer as súas competencias con medidas de fomento do emprego e plans de emprego para os colectivos con máis dificultades. E os socialistas solicitamos da Xunta de Galicia a aprobación dun plan de primeira oportunidade para impulsar o emprego e para a mocidade, cofinanciando cas empresas os contratos estables que impliquen formación e oportunidades firmes para facilitar o acceso ao mercado laboral da xente moza. E queremos ser ambiciosos para chegar ás 10.000 persoas nesta primeira convocatoria. Eu lle pido ao Partido Popular que non mire para outro lado, que non deixe na cuneta de novo a todos os nosos mozos e as nosas mozas e que acepte esta iniciativa que presentamos, porque, dende logo, si tería un impacto directo en moitos dos nosos mozos e mozas, como digo, que están esperando unha solución que ata agora a Xunta non lle dá. E a educación sigue a ser un dos factores claves do emprego. E o problema é que a educación tampouco mellorou. Hai redución dos efectivos docentes, sobre todo insuficientes para atender o alumnado con necesidades especiales. Seguimos un curso máis sin ter gratuidade dos libros de texto. Tema moi sensible para moitas familias e creo que moito máis práctico que a proposta fiscal que trouxo o Partido Popular.
É necesario ampliar os servicios complementarios ca incorporación dos servicios de madrugadores imprescindibles para a conciliación. E a matrícula gratuita que nos vendeu o Partido Popular para os universitarios é pura falacia e un largo etcétera que non me dá tempo a describir, que de novo nos leva a propaganda máis propaganda. E o que máis? Non cumplen nin cos anuncios feitos como é o caso da posta en marcha do Plan Mega. Queremos ser unha oposición construtiva e ofrecémoslle que aposten por unha educación universal, gratuita, inclusiva e de calidade, votando sí as nosas propostas de educación, indo máis alá da transacción realizada sobre o programa de educación digital ca aprobación dunha estrategia específica co fin de mellorar o sistema educativo. Teñen que pensar tamén nese fondo estrutural do plan de financiamento para as universidades hasta cadar un 5% do produto interior bruto galego, de xeito que podan ofrecer un servicio de calidade, estabilizar o emprego, cubrir a investigación estrutural e dar resposta á sostenibilidade ambiental. Sin esquecernos que é necesario un pacto galego pola ciencia que poña o obxectivo en acadar no ano 2030 un investimento conxunto do 3% do Produto Interior Bruto galego en investigación, desenvolvemento e innovación, onde unha nova lei da ciencia tería un papel primordial. E, como decíamos, cando falamos de emprego, son imprescindibles os mecanismos de formación vinculados ao mercado laboral. Pero non teremos mercado laboral se non cuidamos os nosos sectores produtivos. Pero as nosas rías sufren pola súa incompetencia. O marisqueo está a perderse, co que supón para o sustento de moitas familias, para a nosa cultura e para a nosa gastronomía. E necesitan axudas ou seguros de produción permanentes para garantir tamén o necesario relevo xeracional. Pero tamén é necesaria a investigación, a diversificación, a implantación de forros enerxéticos de auga, pero, sobre todo, unha diagnóstico de situación ambiental, social e económica do sector marisqueiro que contribuya a un mellor conocemento, sostenibilidade e competitividade da que nin se falou aquí para nada. Como tampouco se falou moito de outros actividades que vou a ir tratando de citalos porque o tempo non me dá para máis, pero poderíamos falar do sector do turismo e do comercio, que tamén ten que ter unha calidade integral con potencial de crecemento, ou un turismo transversal que teña en conta a diversidade de Galicia para aproveitar o seu potencial máis alá do Camiño de Santiago, e un turismo desestacionalizado. E é difícil cualificar a postura da Xunta do Partido Popular en materia industrial. Inexistente, irreconocible, insegura xurídicamente. Esta fin de semana leía un titular nun medio de comunicación que leía referíndose ao goberno da Xunta, un goberno tranquilo. E agora entendo, esa tranquilidade provén da inacción da Xunta en moitas materias, pero unha desas materias destacables é a política enerxética e a política industrial. Necesitamos proactividade, non tranquilidade, porque a industria galega é imprescindible para a prosperidade dun país e porque enfréntase a retos que requiren unha política industrial activa, que hoxe é unha auténtica descoñecida. Temos sectores que non podemos perder, pero é necesario a diversificación, o aproveitamento dos nosos recursos naturales, a aposta decidida pola economía circular, por as enerxías renovables. En definitiva, necesitamos un goberno galego que actúe como acelerador e non como freo e que non centre todos os seus esforzos nunha única posible implantación industrial, que é o único que fixo o Goberno da Xunta de Galicia no último ano. Pero o Partido Popular
Tampouco ten unha política enerxética reconocible e a transición enerxética non é unha opción, é unha obrigación e é unha oportunidade para loitar contra o cambio climático, para incrementar a competitividade e para rebaixar a dependencia dos terceiros países. E todo isto é un mundo un pouco desconocido po Partido Popular, cando Galicia debería ser referente, sí, señora conselleira, en enerxías renovables. Estamos a velas vir. E a aposta socialista recóllena as nosas propostas, que seguro estou convencida que nin as leu, nin lle preocupan, nin lle interesan para nada. Pero o sector primario tamén ten que seguir sendo a columna vertebral do noso medio rural. Pero para iso as nosas explotacións teñen que ser viables e temos que asegurar o relevo xeracional. E ca nosa proposta de resolución queremos facer unha aposta clara por o sector primario e de algún aspecto moi concreto como é o leite, que é un sector clave, e o facemos ca proposta da creación dun grupo lácteo galego. E tamén manter vivo o noso sector forestal, esencial para a economía, o emprego e o territorio, cun plan de desenvolvemento de ciclos forestais completos que xeren valor engadido e cunha industria transformadora local. Porque todos sabemos que estes tres sectores son importantes para a prevención dos incendios forestales e a loita contra o despoblamento. Despoblamento que afecta o noso medio rural, que alberga a maior riqueza cultural, natural e a nosa biodiversidade. O despoblamento debería ser unha responsabilidade política de primeiro orde e estamos tamén ante unha inacción da Xunta de Galicia. Nos presentamos unha iniciativa que permite, entre outras cousas, accións que combatan o problema de xeito transversal e coordinado. Eu se lle pido, señores conselleiros que están aquí, que lle digan unha cousa ao señor Rueda. Dixo que o Goberno de España, sin ter competencias, non fixera nada por o despoboamento. Pois sabe o que lle digo? Saben quen fixo a Lei de Desenvolvemento Sostible do Medio Rural? A fixo quen fala. E saben o que fixo... E saben o que fixo o señor Feijóo? Saben o que fixo o señor Feijóo naquel momento? Metela nun caixón e pechala con chave, porque tiña que cofinanciala e non quixo nin preocuparse, eu creo que nin lela. Eso é a diferencia entre uns e outros. E da mesma forma, debería ser unha responsabilidade política de primeiro orde cuidar da nosa biodiversidade, porque hai que creer realmente na defensa do noso medio ambiente. E a súa política medioambiental podíamos denominala a xestión da celulosa. E non o digo por ence nin por altre, non se me entenda mal, non. O digo porque a súa política se queda en papel e non cumplen nin cos seus obxectivos e así nos está a levar a cola de España. Quedaríanos tamén por falar sobre a responsabilidade de primeiro orden que supón non frear a disminución do uso da nosa lingua e facemos unha proposta para que sexa declarada lingua cooficial no Parlamento Europeo. En mobilidade, hai que reformular un plan de transporte público por estrada que dé a resposta ás necesidades actuales de mobilidade dos galegos e das galegas ou de infraestructuras, comprometéndose a camiñar cara a gratuidade das autoestradas autonómicas, a G55, a G57, ca aplicación de inmediato das bonificacións como fixo o Estado para a P9 e para a 53. E non vai a ser que o Partido Popular só vexa a palla no ollo alleo e non vexa a viga no seu ollo. E temos tamén obrigas como a calidade democrática, institucional, de transparencia, da que tampouco nos quixemos esquecer nas nosas propostas. E temos outra obriga, como é dignificar a memoria dos que padeceron a persecución ou violencia durante a Guerra Civil ou a ditadura. As obrigas cos dependentes, ca discapacidade, cos menores emigrantes, ca terceira idade. E si
Queremos propoñerlle un xiro nas políticas sociales, como decía Besteiro o pasado mércoles. Non son un gasto, señores do Partido Popular, son investimento. Non é caridade, senón un direito basado na solidaridade e na xusticia social. E mostra palpable foi o acto de celebración do aniversario do presidente, onde persoas perceptoras de axudas sociais saíron a un escenario a contar o seu caso e a agradecer a axuda. Non é caridade, señores do Partido Popular, non é caridade, son direitos. Pero nese acto non estaban os máis de 2.800 dependentes que esperan unha residencia, por citar algún colectivo. E cando pensan redactar a lei de discapacidade? As nosas resolucións tentan dar unha solución ás necesidades sociais presentes na ciudadanía galega, desde incrementar o gasto en atención á dependencia e á discapacidade, hasta definir o modelo de resistencias, tanto desde o punto de vista de habitacionalidade como de implantación no territorio. E si, por certo, o anuncio do presidente da Xunta de Galicia, espero que sume a nosa chega e así podremos facer algo mellor. Pero tamén temos que pensar na atención á acollida de menores e inmigrantes. A obriga pola igualdade e os retos pendentes de profundizar na loita contra a violencia machista. E pídolle que lle trasladen ao señor Rueda os meus parabéns en temas de igualdade e violencia de xénero. Na súa intervención deste ano o fixo mellor que no ano 23. Polo menos agora xa lle dedicou un minuto a este tema, con un anuncio que lle digo que o pense un pouco, porque creo que sería máis eficiente a educación como ferramenta de prevención do machismo. Remate, por favor. Vou rematando, señor presidente, pero non hai anuncios de medidas de asistencia ás violencias da vítima ni coordinación en campañas de sensibilización contra o negacionismo da violencia de xénero que xa afecta o 23% da xente moza. Teño que rematar, quizá na réplica poda profundizar nalgún aspecto máis, como é a obriga da Xunta a axudar financieiramente os concellos que estén absolutamente afogados e que se necesita un pacto local para sair desta situación. Pero teremos unha segunda parte. Moitas gracias e nada máis. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Ben, bon día. Grazas, presidente. Bon día, señorías. Bon día a xente que está tamén na tribuna. Hoxe debatemos efectivamente as propostas de resolución dos grupos parlamentarios nesta segunda sesión de debate do Estado da Nación e desde o BNG formulamos 40 propostas para avanzar colectivamente, para enfrontar os grandes retos que temos por diante. Como dixo a portavoz nacional, Ana Pontón, na sesión do mércores, o BNG trae hoxe 40 propostas con vocación de unir o país arredor do que de verdade importa. 40 propostas que parten da confianza absoluta que temos no BNG, no enorme potencial que ten o noso país, porque iso sí que é pensar Galiza en grande. 40 propostas para unir as galegas e os galegos ao redor do que importa, unha sanidade pública na que o dereito á saúde non dependa da tarxeta bancaria, onde o dereito a unha vellez digna non sexa un negocio nin ser coidado un privilexio. Un país onde pensemos nas xeracións que veñen detrás e que teñen dereito a herdar un territorio coidado e a seguir bebendo da fonte da nosa propia identidade, co maior orgullo que temos, que é o de ser galegas e galegos.
As persoas, a xente deste país e, sobre todo, as súas condicións de vida é o eixo sobre o que pivotan as 40 propostas de resolución que trae a este debate o BNG. Propostas ambiciosas fronte á propaganda, as palabras ocas que escoitamos o pasado mércores por boca dun Rueda hoxe xa ausente do debate, que intenta tapar con quilos e quilos de propaganda que goberna en contra dos intereses de Galiza e que, se ten o mérito de algo, é o de ser o presidente máis desleal e antigalego da historia. E dicimos ben desleal e antigalego porque as decisións do Rueda, hoxe ausente, e do Partido Popular van en contra dos intereses da maioría social deste país. Vímolo na sesión do mércores convertido no mellor que sabe facer, de comercial de Altri, de portavoz do lobby eléctrico e de representante agora xa da megaminaría contaminante no noso país. Un presidente da Xunta que vende a prezo de salto Galiza e as consecuencias do seu servilismo e, sobre todo, da deslealdade do Partido Popular a Galiza, quen as paga son as galegas e os galegos. As súas políticas fan que perda este país, que Galiza perda cando ten todo para gañar. Hoxe o BNG trae 40 propostas para todo o contrario, para que Galiza gañe, e debullareinas en 3 ámbitos específicos, en 3 grandes bloques: o social, o económico e o político. En primeiro lugar, propomos unha batería de medidas para garantir o dereito das galegas e dos galegos á saúde, a unha vellez digna e, por suposto, á igualdade. Fíxense, vostedes levan 16 anos facendo saltar polos aires o dereito a unha atención sanitaria de calidade, de proximidade e accesible. Queren facerlle crer a xente deste país que é unha sorte de praga bíblica que non teñan médicos no seu centro de saúde, que haxa 11.000 nenas e nenos que non teñan pediatra, ou que 358.000 persoas, que logo se di, 358.000 persoas sigan agardando nunha lista de espera por unha cita no especialista, unha operación ou unha proba diagnóstica. 358.000 persoas con nomes e apelidos que se saiban, porque o Partido Popular oculta as listas reais das listas de espera hospitalarias, porque para vostedes mellor que solucionar o problema é metelo debaixo da alfombra a ver se non se ve. No BNG temos claro que a xente deste país merece unha sanidade pública de calidade, unha sanidade onde non haxa que esperar 12 meses, todo un ano pola primeira cita no psicólogo, e que te vexan 2 veces, non dependa de ter 70 euros para pagalo na privada. Aí fora, señorías do Partido Popular, a propaganda que vostedes gastan non tapa o deterioro que causan as súas políticas no sistema sanitario deste país. Por iso, desde o BNG poñemos en riba da mesa un plan de rescate para a atención primaria que reverta os seus recortes, que sitúe o orzamento da atención primaria no 25% do investimento do Sergas, que coide con boas condicións laborais a quen nos coida e que garanta a introdución de 100 psicólogas e psicólogos clínicos nos centros de saúde cun investimento anual de 5 millóns de euros. Medidas concretas, serias e non propaganda para garantir o dereito á saúde das galegas e dos galegos. Pero neste país non hai só milleiros de persoas agardando porque os vexa un médico. Hai miles de persoas esperando pola dependencia, listas de espera e tempos de tramitación que non deixan de medrar. De novo, a súa propaganda non serve para resolver os problemas das galegas e dos galegos. Onte mesmo saían publicados os últimos datos do Inserso. En Galiza hai 2.874 persoas agardando pola resolución do grau da dependencia, polo plan individualizado de atención ou, sobre todo, na súa maioría, esperando pola prestación ou o servizo ao que teñen dereito recoñecido por lei. Mais que en febreiro, máis que en decembro, máis que en outubro de 2024. Onde están os brillantes resultados da propaganda do Partido Popular que nos dicían que a xente deste país se lle ia resolver a dependencia en 6 meses, cando teñen a xente esperando por ela máis dun ano. 393 días o último dato e subindo.
Propaganda, propaganda e máis quilos de propaganda que non tapan a política privatizadora do Partido Popular que promove o negocio dun puñado de empresas coa vellez e devolver os coidados ao lombo das mulleres cada vez máis precarias. Aí están as traballadoras das residencias privadas en folga na defensa dunhas condicións laborais dignas e de salarios que non sexan de miseria. 12.000 mulleres, 8.000 delas traballando para centros subvencionados e regados con cartos públicos pola Xunta do Partido Popular que cobran menos do salario mínimo interprofesional por coidar o teu pai, o teu avó, a túa nai ou a túa irmá. Máis de 100 millóns regados desde as arcas da Xunta de Galiza para soster o negocio desas empresas que despois manteñen a esas traballadoras nunhas condicións de absoluta precariedade laboral. Agora anuncian 24 centros, 24 residencias de maiores máis, supoñemos para seguir privatizando como as da Fundación Amancio Ortega, según lles entran porque lles entregan, xa fan negocio con elas, con empresas privadas. Negocio coa vellez e devolver os coidados ás casas por menos do que vale unha risga. Ese é o plan do Partido Popular en materia de coidados. Esa é a igualdade da que fala o Partido Popular, que as mulleres asuman outra vez o traballo que non fai o seu goberno. É indigno e indecente que se vanaglorien e aínda lle fagan pasear para a maior gloria do presidente hoxe ausente a mulleres que teñen que deixar de traballar, que teñen que abandonar a súa carreira profesional para facer de coidador das súas nais na casa, facendo e asumindo o traballo que non fai o seu goberno. Para o BNG, a belleza é un dereito e os coidados un servizo público. Por iso defendemos a creación dun Servizo Galego do Benestar, un Sergas dos servizos sociais que garanta o dereito das galegas e os galegos a vivir os últimos anos das nosas vidas coa tranquilidade de saber que vas estar ben atendida independentemente de cal sexa a túa situación familiar ou económica. Poder envellecer na nosa casa, se esa é a nosa vontade, contando cos apoios precisos e, sobre todo, cun servizo de axuda a domicilio á altura do que merecen, no que non se dean, altas por baixas. Na inmensa maioría dos concellos deste país, unha persoa ten que esperar a que morra un veciño para que entre no servizo de axuda no fogar. Dicíao a portavoz nacional, denunciaba a portavoz nacional neste Parlamento na sesión do mércores e alterábase o presidente hoxe ausente da Xunta de Galiza. Pois non lle lo vou dicir eu, vaille responder unha alcaldesa súa do Partido Popular de Folgoso do Courel, multada pola Xunta de Galiza por non usar as supostas horas libres que teñen os concellos para atender máis persoas, porque é incapaz de soster económicamente un servizo que o Partido Popular ten en mans dos concellos absolutamente afogados e absolutamente colapsados. A proposta do BNG é rescatar o SAF, rescatar as 25.000 persoas usuarias hoxe, as que veñan detrás e poidan facer uso del, rescatar os concellos e, sobre todo, as traballadoras do Servizo de Atención e Axuda ao Domicilio, garantindo un financiamento xusto do conxunto do sistema de axuda e atención á dependencia. Pero, de novo, non con propaganda, non como leva facendo o Partido Popular estes anos, enredando a FEGAMP, eternas negociacións que nunca chegan a nada, senón con medidas concretas e realistas como incrementar antes do 1 de xaneiro de 2026 a aportación ao financiamento do SAF por parte da Xunta até os 20 euros a hora. Garantir vidas dignas para todas as persoas, sexa cal sexa o seu concello, sexa cal sexa a súa situación económica e tamén sexa cal sexa a súa idade. Tamén para a xente moza deste país. A día de hoxe en Galiza, 4 de cada 10 persoas entre 30 e 34 anos non pode emanciparse en Galiza. O 84% se falamos de poboación entre 16 e 30 anos. Temos a taxa de emancipación xuvenil entre os 30 e 34 anos máis baixa de todo o Estado. Ollo, 30 a 34 anos, non xente que pode seguir na universidade, non. 30, 34 anos. Tes que destinar, hoxe, se tes entre 16 e 29 anos, o 75% do que cobras para pagar o alquiler. O 30, o 60% se falamos das persoas entre 30 e 34 anos. Unha persoa
unha persoa hoxe que sexa moza nas cidades de Vigo ou na cidade da Coruña ten que destinar prácticamente todo o que ingresa no seu salario cada mes para ter un teito debaixo do que meterse. Tes que destinar prácticamente todos os ingresos que percibes para poder garantir o dereito a unha vivenda. E diante desta situación, que o que nos di é que hai absolutamente unha crise e unha emerxencia habitacional que está xerando unha enorme frustración e unha enorme fatiga entre as xeracións máis novas do noso país, como é lóxico, cal é a proposta do Partido Popular. Paralizar a política social de vivenda 16 anos, anunciarnos agora que van facer en 4 que non fixeron en 8, e dicirnos de guinda que a grande aposta do Partido Popular para a emancipación da xente nova é que te emancipes con máis de 30 anos para meterte en pisos de 30 metros cadrados en espazos compartidos como grande alternativa á emancipación da xuventude galega. A vanguardia europea, oiga, emancípese metiéndose en un hostel. Señorías, vayan vivir vostedes a un piso de 30 metros cadrados como unha lata de sardiñas se queren. A mocidade galega ten dereito a iniciar un proxecto de vida digno nun piso decente. Por iso, desde o BNG propoñemos mobilizar 16.000 vivendas novas para incorporar ao parque público en 2 legislaturas, impulsando non só a construción de vivenda pública que vostedes paralizaron durante 16 anos, senón comprando vivenda, impulsando a compra pública, facendo valer as ferramentas das que dispón a Administración como o dereito de adquisición preferente en determinadas zonas ou o exercicio efectivo dese dereito nas transmisións de vivenda protexida. Propostas útiles para garantir o dereito da mocidade a unha vivenda en condicións dignas. 40 propostas de resolución, dicía ao comezo, as que defende e presenta hoxe o BNG para unir o país ao redor do importante, tamén no plano económico. Galiza ten todo por gañar se non fose pola política desleal e antigalega do Partido Popular de Rueda, ausente, que vende a prezo de saldo o país. Neste debate do Estado da Nación vimos, ao longo da sesión do mércores, cal é a única proposta que ofrece o Partido Popular ás galegas e os galegos. Vímolo da man dun Rueda facendo o que mellor se lle dá de comercial dos intereses das empresas, representante do lobby enerxético, o grande valedor de Altri e tamén portavoz da megaminaría contaminante que quere abrir en canal o noso país. A vostedes, señorías do Partido Popular, as galegas e os galegos non lles votaron para prender este país a cachos, para poñer os recursos naturais de Galiza ao servizo dun puñado de empresas. Fronte ao espolio e á rapiña que propón e promove o Partido Popular, a proposta do Bloque Nacionalista Galego é clara: poñer a riqueza de Galiza ao servizo das galegas e dos galegos. Se falamos de riqueza, de industria e de futuro, o primeiro que ten que facer o Partido Popular é deixar de apoiar a implantación desa bomba ambiental que Altri, que Grinalia queren instalar no corazón de Galiza. Deixen de facer de comerciais de Altri e apoien a proposta do Bloque Nacionalista Galego para traballar na defensa do sector agrogandeiro, do sector marisqueiro e do sector pesqueiro deste país. Son o río Ulla e a ría da Arousa e toda a xente, sobre todo, que vive ao redor destes espazos, os verdadeiros proxectos estratéxicos que ten este país. Aí está o emprego e a riqueza, señorías. Na xente que traballa arreo, que impulsou con enorme esforzo empresas punteiras e proxectos vanguardistas que xeran milleiros de postos de traballo, ese sí, é unha enorme riqueza sen destruir o territorio, máis ao contrario, que coidan porque lles vai a vida nel. Proxectos de vida e de traballo que pon en risco un complexo industrial como o que Altri, como o que Grinalia e como o que o Partido Popular queren poñer en palas de rei en contra de todo e en contra de todos. En contra da xente, do criterio científico, da sustentabilidade e en contra do interese xeral deste país. Deixen de impoñer o franquismo industrial da celulosa e defendan, como defende o BNG, a aposta firme pola ciencia,
polo coñecemento, como sector estratéxico de vanguarda e de futuro. Deixen de promover a eucaliptización do monte e apoien a iniciativa do BNG para ampliar a moratoria do eucalipto como mínimo até 2030. Cada vez hai máis voces, máis amplas e máis diversas, mandándolle unha sinal de alerta ao Goberno do Partido Popular e pedindo que free o avance do monocultivo do eucalipto que xa triplica as previsións dos últimos anos. Porque, señorías, o debate non é industria de altri ou miseria. Esta é outra das grandes mentiras da fábrica de mentiras e propaganda do Partido Popular. Non vivimos no século pasado. Non sei, igual algún aterrizou onte. Non estamos nin no 20 nin no 19. Non están diante dun país, señorías, nin dun pobo que ten que tragar co que vostedes digan baixando a cabeza e dicindo sí, boana toda a política de espolio e de depredación que nos trae o Partido Popular. Somos cidadás e cidadáns libres, non servos, señorías. A vida real non son eses espectáculos que vostedes se montan cos cartos, eso sí, das galegas e dos galegos para alimentar egos desmedidos, facéndolle pasar a xente por diante para que lle agradezan dereitos como se fosen esmolas. As galegas e os galegos non aceptamos ese rueda feudalismo no que a xente ten que ir darlle as grazas ao gran líder polos favores que reparte. Vostedes non queren dereitos. Vostedes queren caridade, vostedes non queren cidadás libres, queren servos, pero teño unha mala noticia. O pobo galego é un pobo digno, non vasalo, e as galegas e galegos poden ter claro que hai alternativa á rapiña e ao espolio que defende e promove o Partido Popular. Hai un modelo de desenvolvemento industrial que é compatible coa protección do medio e do territorio, coa loita tan importante contra a emerxencia climática, a través de medidas como as que propón e defende neste debate do Estado da Nación o BNG. Propostas novidosas como a creación dun fondo público soberano que invista no país en sectores estratéxicos a través da creación dunha empresa pública de enerxía que poña toda esa potencia eléctrica que ten o noso país ao servizo do desenvolvemento das galegas e dos galegos, a través do impulso dunha minaría que, lonxe de afondar nesa política de depredación extractivista, estea baseada no interese público dos minerais estratéxicos que existen no noso país, no peche de ciclos produtivos, na xeración de valor engadido e na reciclaxe tan importante, na reciclaxe de residuos a través do impulso da minería urbana. E por último, señorías, no BNG formulamos un conxunto de propostas dirixidas a avanzar tamén nun novo estatus político para o noso país. Dicía Castelao, agora que tanto se lembra todo o mundo del, nós queremos ditar leis para gobernarnos por elas, sen inxerencias alleas. A liberdade é a única reserva coa que contan os povos para crearen o seu futuro. Hoxe o BNG defendemos dotar o noso país de máis ferramentas políticas para poder mellorar as condicións de vida das galegas e dos galegos, das que estamos hoxe e, sobre todo, pensando nas que veñen detrás. Ter capacidade para decidir sobre todos os ámbitos da nosa vida, sobre todos os asuntos que nos afectan, sobre o noso día a día, desde a ordenación do tráfico, a recadación das multas, a actividade económica e industrial do noso país, desde a xestión de infraestructuras estratéxicas, a AP9, ferroviarias, que algúns nin temos, ou a homologación de títulos a formación de médicos. Propomos hoxe desde o BNG impulsar un novo estatus político para o noso país que recoñeza a Galiza como o que é, como unha nación sen complexos e sen límites, non como un eslogan baleiro ou como unha palabra oca, senón como a caixa de ferramentas necesaria para avanzar nun maior desenvolvemento económico, social, cultural e humano no noso país.
Para iso propomos dar colectivamente un paso adiante, facelo xuntas e xuntos nunha ponencia específica dentro deste Parlamento, que elabore unha proposta política coa que facer avanzar a Galiza partindo do dereito fundamental do pobo galego a decidir por si mesmo sen máis límite que a propia vontade. E mentres iso chega, convocar a Comisión Mixta de Transferencias para reclamar todas aquelas que xa están hoxe previstas no Estatuto de 1981, permitindo que tantos anos máis tarde poida ser desenvolvido de maneira completa e integral. Señorías, neste ano castelao non hai mellor homenaxe para facerlle a toda esa xeración irrepetible que nos trouxo até aquí que avanzar no recoñecemento dos dereitos nacionais de Galiza polo que tanto pelexaron todas esas mulleres e homes, mesmo dando moitas deles a vida por isto. Pero máis capacidade de decisión política exixe tamén maior capacidade de decisión económica. Por iso propomos que se negocie un sistema de financiamento novo para o noso país baseado no modelo de concerto, un sistema de financiamento que lle dea ás galegas e aos galegos a chave dos seus cartos e capacidade para decidir en todas as materias de recadación e imposición. Un sistema de financiamento que sexa realmente xusto para Galiza e que permita soster con todas as garantías os servizos públicos deste país. Unha Galiza máis dona de si que garanta a pervivencia do principal símbolo de identidade que temos como pobo. O maior legado que nos deron as nosas nais e as nosas avoas, pero, sobre todo, o maior legado que podemos darlle nosoutras ás nosas fillas. No BNG non imos resignarnos a ver como a lingua propia deste país vai perdendo falantes por decreto do Partido Popular. Rexeitamos con absoluta contundencia as políticas antigalegos que impuxeron e que non nos trouxeron até onde estamos, que son responsables da situación lingüística que temos hoxe no noso país. Desde que o Partido Popular fíxense impuxo o decreto antigalego no ensino, os nenos e nenas menores hoxe de 15 anos que estiveron matriculadas e matriculados no sistema educativo público deste país din non saber falar a súa lingua, a lingua propia do seu país, o galego. Non é que non a usen, é que recoñecen que non saben falala. Como vas usar aquilo do que non tes nin idea? Como vas usar aquilo que descoñeces? Tendémoslles a man, señorías, non só os grupos parlamentarios, tendémoslle a man a xente deste país a favor do galego para que siga sendo unha lingua viva e con futuro. Mais para iso é indispensable derrogar o decreto da vergoña, acordando un novo que garanta realmente o uso do galego como vehicular no ensino. Só así a escola deixará de ser, como denuncia a Academia Galega, o Consello da Cultura ou o Consello de Europa, un axente desgaleguizador para ser o que sempre debeu ser, que é un grande axente de normalización da nosa lingua. E, por último, unha Galiza mellor exixe unha democracia de calidade e a altura do que se merecen as galegas e os galegos. O concepto de democracia que manexa o Partido Popular xa o vimos neste debate do Estado da Nación, podemos velo aquí en cada sesión do Parlamento. Ningún argumento. Porque, señorías, cando alguén lle ten tanto medo á alternativa política como o Partido Popular lle ten o Bloque Nacionalista Galego e, sobre todo, cando alguén lle ten tanto medo a quen lidera a oposición, o único que lles queda é recorrer ao ruído e ao insulto. Mais o BNG nin os insultos nin o ruído van desviarnos da nosa enorme responsabilidade como primeira forza da oposición e, sobre todo, como principal alternativa de goberno neste país. En definitiva, e remato, señorías, presentamos e ofrecemos ao conxunto da Cámara 40 propostas para unir as galegas e os galegos ao redor do que máis importa, que son eles, as súas vidas e o conxunto deste país. 40 propostas ambiciosas para mellorar as súas condicións de vida, para darlles máis oportunidades de futuro, para que teñamos todas e todos máis e mellores ferramentas para enfrontar os retos que temos por diante. 40 propostas que hoxe trae aquí o BNG
para que Galiza e, sobre todo, as xeracións que estamos hoxe e as que veñan detrás teñamos unha vida máis digna de ser vivida. Máis nada e moitas gracias. Muchas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular. Ten a palabra dona Paula Prado del Río. Moitas gracias, señora presidenta. Señorías, ben, coincidirán comigo en que este debate sobre o estado da autonomía, máis alá de ser un exemplo de estabilidade política e da normalidade democrática da que gozamos en Galicia, pois é un debate que trascende o tempo, porque no seu propósito de facer un diagnóstico da Galicia de hoxe, faino repasando o camiño percorrido ata chegar ata aquí, marcando os propósitos que deben guiar os pasos que nos quedan por dar e, sobre todo, poñendo a vista na nosa meta, a Galicia do mañá. Estamos, polo tanto, ante un debate de balance, de propostas e de futuro. Un debate de balance porque hai pouco máis dun ano, a poucos metros do lugar onde repousa o legado da nosa identidade como pobo, Alfonso Rueda asumiu o mandato que lle encomendaron os galegos e as galegas de ser presidente da Xunta. Facíao non só coa ilusión e as ganas de facer as cousas ben, senón tamén coa responsabilidade de gobernar con todos e para todos. E facíao, ademais, con algo que, como el mesmo comprometeu entón ao longo de todo o ano, é fundamental, a fidelidade á palabra dada. Iso foi o que prometeu os galegos e as galegas, se depositaban nel a súa confianza, e iso foi o que fixo logo de obter esa confianza nas urnas, cumprir a palabra dada e gobernar dende o minuto 1. Por iso, coa satisfacción do traballo ben feito, 12 meses despois podemos dicir que Galicia goberna. Galicia goberna cunha sanidade pública universal e referente en Europa. Señora Espinosa, a ver cando se entera de que houbo unha pandemia. Estaría ben que o valorase dentro de toda esa análise que vostede fai. E tamén que dende 2018 goberna Pedro Sánchez en España. E, home, algunha responsabilidade tamén ten. Non dá encontrado un ministro que llo resolva, pero el inténtao cada vez que pode. Mire, decir que os datos que manda a Consellería de Sanidade, sinceramente, si vostede di eso, home, despois de lernos aquí todos os periódicos internacionais que poñen polas nubes a economía do Goberno de España, cando os datos que dá precisamente o Goberno de España en materia económica deixan bastante que desear, pero mire, o seu relato en materia sanitaria non entende nin de datos, nin de estadística, nin de feitos. Levan anos instalados na negación, no catastrofismo e nos mantras. E non hai quen o saque de aí. Mire, claro que a sanidade pública galega é mellorable. O recoñeceu o presidente no seu discurso e o decimos sempre, claro que é mellorable, pero, home, en iso estamos traballando, cada día se poñen en marcha medidas para mellorala, pero en nada contribuye a mellorala o feito de que vostedes poñan o foco só no negativo e que estean dispostos a danar cada día a imaxe e a cuestionar a profesionalidade dos nosos sanitarios só por non danar o seu relato. Dicía a señora Rodil que propoñen unha sanidade na que non faga falta a tarxeta de crédito. Mire, para non falar en nome do Partido Popular, e para que non digan que é propaganda do Partido Popular, pois lles recomendo que lean unha carta que escribiu un paciente no Faro de Vigo que decía esto. Mi caso creo que es representativo y otros muchos lo van a respaldar. Quiero agradecer a todo el servicio de profesionales del Hospital Álvaro Cunqueiro, en especial a la hematóloga que hace unos días me dijo que parece que superé el cáncer, y a la doctora que acertó con la medicación, pues era especial al no tener estómago.
En realidad, todos son especiales: médicos, enfermeras, administración, limpieza, los empleados de la comida. En fin, si estuviera en los Estados Unidos no me llegaría a la casa para pagar. Y esto es la realidad que hay, que nos envidian en todo el mundo. Hay que arreglar muchas cosas, sí, pero que cuando te encuentran algo grave, la atención es preferente. En efecto, señorías, Galicia hai que arranxar moitas cousas, pero tamén temos moito do que presumir. Señora Rodil, mire, a media da lista quirúrxica en España é de 121, en Galicia de 67. Vostedes os datos como lle dan igual, porque claro, vostede ven aquí con datos de concellos, por que non nos dá os datos do Concello de Santiago, por exemplo? Mire, esta é unha foto que de unha serie de pancartas que acabaron no Chan o día 8 de marzo na manifestación de Santiago. E sabe que poñía aquí? Sobre o Centro de Información á Muller, que tardan 2 meses en darlle cita ás mulleres que van cunha denuncia, que non teñen psicólogos, e en servicios sociais outro tanto do mesmo. Eses servicios sociais dos que vostede fala. Non hai cartos para contratar psicólogas no Concello de Santiago, nin tampouco para mellorar os servicios sociais. Sabe para que hai cartos? Para contratar a policía do lixo. Para iso sí, para multar os composteláns que non reciclan ben a basura e vanlle mirar as bolsas da basura a ver si meten unha cousa a outra. Señora Rodil, a quen queren enganar? Decía que Galicia goberna co sistema educativo máis igualitario de España, o único que garante que calquera persoa con independencia da súa procedencia ou das súas posibilidades poida formarse de xeito gratuito dende a etapa infantil ata a universidade. Galicia goberna con medidas para facer fronte ao reto de acceso á vivenda, incrementando a oferta pública, favorecendo a ampliación da oferta privada e facilitando a emancipación da nosa mocidade. Miren, o problema da vivenda non se soluciona poñéndose detrás dunha pancarta, nin prometendo, señora Espinosa, miles de vivendas que nunca se construen. O problema da vivenda solucionase actuando con feitos. E ninguén pode cuestionar o impulso que está a dar o Goberno á construción de vivenda pública en Galicia. Semana tras semana, o Consello da Xunta aproba un novo acordo para impulsar novas vivendas e os resultados están aí. Un ano despois das eleccións, o Goberno galego xa ten en marcha en diferentes fases máis de 2.000 vivendas públicas. E máis que podería facer se non se atopase con trabas nos concellos onde vostedes gobernan, señora Espinosa. De feito, eu pídolles, se tan preocupados están polo problema de vivenda, falen cos seus alcaldes e alcaldesas para que asilicen a cesión de terreos. Mire, por poñerlle algún exemplo, en Vilagarcía, alcalde socialista, Alberto Valela, tardou 5 meses en dar resposta á solicitude da Xunta dunha parcela para construir vivenda pública na cidade. E como debe ir sobrado, pois tamén renunciou a financiar proxectos de vivenda social con cargo aos fondos europeos SEDUSI. En Vigo, a piques estuveron de perder máis d'1 millón de euros de fondos europeos para a construción de 27 vivendas públicas, señora Espinosa. Eso coñece vostede ben. E só porque o Concello negábase a asinar un convenio ca Xunta, señorías. Outro tanto en Santiago, señora Rodil, onde a Xunta aínda segue esperando a que o Goberno do BNG lle ceda as 2 parcelas que en xuño do ano pasado anunciou que lle ofrecería. Por non falar de que tanto reclaman a declaración de zona tensionada, amparándose na Lei Estatal de Vivenda, pero logo fan o contrario do que din, porque unha das medidas recollidas nesta lei é a de destinar solo municipal a construción de vivenda social. En vez de facelo, que fixo o Concello de Santiago? Vender 5 parcelas de só para recaudar 6 millóns de euros. Esa é a política de vivenda do Bloque Nacionalista Galego. E falando da Galicia que goberna, pois Galicia goberna con políticas que non deixan a ninguén atrás e coidan a todos os galegos, dende os que están máis aló das nosas fronteiras ata os maiores e dependentes. E por último, aínda que non menos importante, Galicia goberna consolidando os nosos sectores productivos nos postos de liderado nacional en termos de produción e exportación. Todo isto púxose de manifesto nun acto celebrado a pasada semana, precisamente para facer balance deste primeiro ano de legislatura. Un acto
que, por certo, parece que non foi do agrado dos partidos da oposición. De feito, non tardaron en pretender ridiculizalo e non falan pouco del neste debate. A verdad que debímoslo de facer ben, non? Eles o cualifican de propaganda e afirman que non había nada que festexar. Bueno, eu personalmente non me atrevería a dicir se é moito ou pouco o que Galicia pode festexar neste primeiro ano de legislatura, pero sí que me atrevo a recomendarlles que menos consultar o histórico nodo e máis falar cos galegos. Miren, falen coas familias dos estudantes que se aforraron o custo da matrícula universitaria. Falen coas persoas que coidan aos dependentes na súa casa. E queren facelo, señora Rodil, ninguén lles obriga. Ninguén lles obriga. Hai xente que leva anos coidando aos seus familiares. Sí, señora Rodil, sí. Isto non é caridade, por moito que vostedes queiran decir iso. E por primeira vez reciben unha axuda da Administración. Falen cos máis de 5.000 mozos e mozas que se beneficiaron das axudas de acceso á vivenda ou con todos aqueles galegos que viven en vivendas de alugueiro, en vivendas públicas ou que reciben o bono de alugueiro. Falen coas persoas enfermas de cancro as que os cribados do Sergas lle permitiron un diagnóstico precoz da enfermidade. E pregúntenlles de paso que opinan de que Galicia vai a ser a primeira comunidade autónoma en contar cun centro de protonterapia. Eu convídolles a falar con todos eles, porque a xente que non berra consignas tamén ten cousas que dicir. De feito, se os escoitasen e falasen con eles, probablemente comprenderían, por unha vez, por que Alfonso Rueda é o presidente da Xunta e gañou as eleccións con maioría absoluta e vostedes siguen legislatura tras legislatura liderando a oposición, unhas veces aí, outras veces aí. Pero mire, eu sei que vostedes non o van a facer. E por qué? Porque vostedes son os herdeiros das mareas de Podemos. Lembran aqueles diputados? Si, teñen algunha nas súas filas, e vostede ve o primeiro tamén. E que vamos, e que se ríe o primeiro que estaba en Anova e o primeiro que se ríe. Bueno, está ben a cousa, Pero bueno, os reconvertidos son despois os que máis fe teñen. Pois eu lembro aqueles deputados das mareas de Podemos, Miguel Anxo Fernambello, cando dicía que os galegos eran un pobo alienado e ignorante por votar ao Partido Popular. Vostedes son os do partido fundado polo señor Beiras e que agora volveu a casa tamén, que definía aquelas cidades onde non gañaba eleccións como depósitos de restos humanos en descomposición. Lembran, señorías? E tamén son os do partido de Tezanos, que aínda pensa que Alfonso Rueda gañou as eleccións grazas ás monsiñas e ás axudas das mariscadoras. Señorías, tan parvos creen que son os galegos como para apoiar as medidas dun goberno se non fosen boas? Tan fácil creen que manipular a xente para que vayan gañada a un acto? Mire, por sorte, xa hai tempo que en Galicia se deixou atrás aquela época do bipartito na que o Bloque levaba os pensionistas enganados dicíndolles que iban a unha excursión a Portugal e os metían nun mitin de Anxo Quintana. Eses tempos remataron, señorías, eses tempos remataron. Ao final, todo se reduce en dous modelos. A Galicia que goberna e a Galicia que bloquea. A Galicia que goberna con sentidiño, con exixencia, con rigor, con estabilidade e con identidade propia que este grupo e o executivo que apoia ofrecemos aos galegos. Ou a Galicia que bloquea, con ruído, con división, con confrontación e con visións cortoplacistas que os partidos da oposición pretenden impoñernos. Os galegos e galegas xa falaron claro, elixindo maioritariamente o modelo que querían para Galicia, pero vostedes seguen sen asumir ese resultado e por iso agora pretenden responder con non a Galicia a que todos aqueles que dixeron non nas urnas a vostedes, señorías. E sirva como exemplo desa política de confrontación, de bloqueo e de cortoplacismo a vinganza política que o BNG e o PSOE están a consumar tomando o proxecto de Altri como cabeza de turco. Veñen aquí a disfrazalo, pero miren, un proxecto
que os mesmos que no seu día o apoyaban, porque vostedes o apoyaban, señorías. Agora din que é unha gran mentira, que se cambiou sobre a marcha, que non queren en Portugal, que foi deliberadamente ocultado. Chegaron a decir incluso que era o resultado dunha conspiración secreta, pouco menos que judeo-masónica, entre a Xunta e a empresa. Todos e cada un dos disparates manifestados pola oposición para xustificar o seu cambio de opinión sobre Altri despois das eleccións caen como un castelo de naipes só tirando de hemeroteca, señorías. No referido aos supostos argumentos que engloban o concepto de bomba ambiental, xa non vou nin a entrar. Eu imagino os do Bloque cada vez que queren montar unha algarada destas, non, ali na sede. Que decimos? Megamina, macrocelulosa, tsunami eólico, invasión dos eólicos. A ver que engaña, non? Chuvia de ideas, despois como era rapiña, espolio, bueno, todo ese dicionario benegués que xa coñecen perfectamente. Pois miren, señorías. A estas alturas, ninguén cree que en pleno século XXI, coa legislación vixente, tanto autonómica como estatal como europea, ningún goberno vai a ser quen de poñer en marcha ou darlle licencia ou darlle os informes positivos a un proxecto que contamine unha ría, un río, unha comarca e toda Galicia con esa bomba ambiental, señorías. Miren, sabe que a crítica é tan exagerada, tan manipulada que se descobre por sí mesma. E vostedes saben que non é verdad. Vostedes o saben, pero dá igual. Mire, chegaron ata o delirio de decir que o Papa Francisco, en paz descanse, estaba considerando a excomunión dos responsables de Altri, do presidente Rueda e ata de Pedro Sánchez se ao final lle concedía os fondos europeos ao proxecto. Ben, este tipo de cousas sorprenden menos cando un analiza a composición do Comité de Expertos do BNG que avalou o proxecto, que avaliou o proxecto de Altri. Imos ver. Por unha banda temos a portavoz de Pesca do BNG, a señora Rosana Pérez, que na mesma intervención nesta Cámara é capaz de recoñecer a valía profesional dos técnicos do Intermar e, acto seguido, cuestionar os informes que estes mesmos técnicos aportan á declaración de impacto ambiental de Altri. Está grabado, está grabado. Pode velo na mediateca, sin ningún problema. Por outra, temos a señora Rodil, que é licenciada en publicidade, ela sabe perfectamente e é, ademais, boa comunicadora e relacións públicas. Eso sí, récord Guinness a rapidez de lectura de documentación. 17 días para ler 8.500 folios, eu botei as contas calculando 8 horas diarias de lectura sin parar a comer nin a nada máis, e sale a máis dun folio por minuto, señorías, máis dun folio por minuto. Pero temos máis, miren. Procedente da rama da comunicación, temos a este señor, comprei o libro, dame mágoa darlle a ganar, pero bueno, había que lelo. Este libro de Xosé de Cea, comunicador, escritor, recoñecido polos seus méritos como profesor de xadrez e oleiro. O libro o que estou a dicir cando digo Altri. Este recomendárono no Instituto de Melide como lectura obligatoria. Menos mal que hai alguén ali que ten 2 dedos de frente e dixo que non. Vamos a ler como comeza este libro maravilloso. Di así: coñezo de sobra todos os argumentos racionais que fan do proxecto Gama unha monstruosidade porque traballo coa plataforma Ulloa Viva. Desa tamén falaremos porque tamén está no Comité de Expertos. Na medida das miñas posibilidades, na oposición ao seu desenvolvemento, eu fago de cote redactando boletíns, guións, panfletos, non sei se isto entra dentro do libro ou panfleto, etc., onde difundimos a información que avala a nosa loita. E aquí ven o interesante. Pero dende o comezo, dende que souben que os promotores da iniciativa escolleran a chaira da Madanela á altura de remonde para executar os seus plans, antes mesmo de que puidese coñecer calquera argumentación científica que justificase a miña carraxe, unha dínamo visceral comezou a rolar nos meus adentros, imbuíndome dunha enerxía que me rastraba inevitablemente cara á confrontación.
Bueno, pois este é o resume, hai moitas máis perlas, non teño tempo, pero bueno, podenlle dar a ganar algún euro que igual vai ben para, porque ahora están pedindo cartos para a defensa xurídica desta historia, non? Bueno, señorías, pois este señor, que é un dos ideólogos e dos que participan nos escritos tan sesudos que fan dende Ulloa Viva, esa tamén forma parte, Ulloa Viva forman parte do Comité de Expertos. E que é Ulloa Viva? Pois é unha plataforma especializada na manipulación e fiel á máxima. Si non te gustan mis principios, le ponemos unas chimeneas. Entón, imos a Portugal a ver a fábrica de Altri en Portugal, pero como estamos dicindo en Galicia que vai ter unhas chimeneas que van a botar un gas que nos vai a contaminar a todos, bueno, pois nada, poñemos aquí unhas chimeneas e todo queda na casa. E tamén a quen temos? Pois temos a Greenpeace, que é unha ONG condenada nos Estados Unidos por organizar campañas de violencia e difamación. Eso non é ecoloxismo, é manipulación social con fins ideolóxicos. E quen non pode faltar neste comité de expertos? No, Luís Aera. Luís Aera, actor e gañador de 2 premios Goya, e nominado a un Goya máis polo seu traballo en Mi tierra, Galicia, está en peligro. Pois ben, señorías, resulta que o que digan todos estes eco-influencers ten que valer máis que 34 informes elaborados por 42 técnicos independentes da Xunta. Ver para creer, ver para creer. Un comité de expertos cunha receta infalible. Medio dato, un eslogan de pancarta e toneladas de alarmismo apocalíptico. Unha bomba ambiental dunha macrocelulosa, sen rastro de hipérbole, que ameaza con converter Galicia en Mordor. 8.500 folios que leen a un folio por minuto. Lectura crítica. Contraste técnico. Non fai falta, que para iso está o instinto salvador do planeta. Troitas que se converten en pirañas, ou o mellor é cando din que Altri quere roubar a auga do río Ulla. Xa antes falaban de que a Lúmina tamén quería roubar os recursos, en Meirama, bueno, isto de que lle rouben os recursos a Galicia é algo recurrente, non? Como se estuveramos ante unha película de vaqueiros e non ante un proceso que require concesións legais, estudos hidrolóxicos e autorización ambiental integrada. Claro, é máis sinxelo facer campañas virais que ler a normativa hidráulica. E o liocel? Esa fibra biodegradable que sustitúe plásticos impulsando unha industria téxtil sostible e pechando o círculo da madeira, nin a mencionan. Para que recoñecer un avance ecolóxico se non o idearon eles ou se non van a ser eles os que gobernen Galicia? Porque o problema é que foi o 18 de febreiro, perderon as eleccións e como eles non gobernan Galicia, non queren que Galicia prospere. E ese comité de expertos traballa pois nunha burbulla ideolóxica onde o progreso sostible só é válido se asina unha cooperativa de permacultura con wifi solar. Eso sí, nada de eólicos. Bueno, ahora creo que eólicos non, ahora pasaron a eólicos así non. Bueno, a ver se algún día chegamos a eólicos sí. Señora Rodil, que tanto está ahora en contra dos eucaliptos, e ven aquí vostede, explíquenos por que o Bloque Nacionalista Galego votou en contra da moratoria dos eucaliptos e do plan forestal que poñía a moratoria aos eucaliptos. Explíquello aos seus compañeiros, aos seus votantes e a toda esa parroquia para que lanzan todos eses bulos día sí e día tamén. Miren, un dos bulos que intentan para intentar xustificar a súa postura é de que o proxecto cambiou. O proxecto cambiou? Non. Miren,
Supoño que vostedes, eu os teño por xente informada, documentada e leen a prensa todos os días. E hai moita prensa donde se decían todas estas cousas. 10 de marzo de 2022. La compañía plantea un proyecto que tendrá como materia prima el eucalipto y constará de 2 centros de producción, una fábrica para la elaboración de pasta soluble de papel y una segunda planta de fibras textiles de origen forestal, concretamente de liocel. El principal producto que sale de estas plantas es la pasta de fibra cortada de eucalipto o pasta de celulosa. Bueno, desta temos varias, Temos varias, eu se non as teñen, as podo facilitar, pero as coñecen, señorías. Coñécenas, sí, gracias polo apunte. Non, eu non falo perfectamente o galego, señora Pérez, pero intento falalo, sí, intento falalo. Pero mire, con ese tipo de cuestións é o que lle fan vostedes dano ao galego, intentando a supremacía moral do galego. E mire, efectivamente, hai moita xente que non fala galego porque vostedes se ríen dos que falan mal o galego. E sabe por qué? Porque vostedes se creen os donos da nosa lingua e vostedes se creen os donos de Galicia e da identidade de Galicia e non o son. E aínda que fale mal o galego, seguirei falando galego, señora Pérez, seguirei falando galego. Outra, que Altri non se quería instalar en Portugal. E, bueno, pois, decíao aquí tamén nunha entrevista, que vostedes leeron esta, Galicia cierra el círculo como potencia textil, leeron as entrevistas que lle facían ao CEO da empresa, na que decía que efectivamente que non hai materia prima, que era o eucalipto, e en Galicia non hai necesidade de importar nada. E máis, explicaba que a compañía avanza en Portugal con unha inversión de máis de 40 millóns en su fábrica de Caima, en Constancia, e lo hace con el apoyo económico del gobierno presidido por el socialista Antonio Costa. Vaya, parece que o apoyaba Galí, o presidente, non? E de que estamos falando, señorías? De ignorancia, de mala fe, de ineptitude. Como califican vostedes o seu posicionamento? Non sei, ou como di un dos seus expertos, que funciona a dínamo visceral, Mire, tan célebre é a carta do exalcalde nacionalista de Ribadeo, dirixíndose á compañía para pedirlle que se instalara no seu concello, como ese documental do PSDG titulado A Mariña, relato dunha traición, no que os alcaldes socialistas de Viveiro e Foz defendían que fora cal fora o concello onde se instalase o proxecto era bo para a comarca. E como esquecer aquel diario de sesións do 8 de febreiro de 2022, no que a socialista Patricia Otero ironizaba con que se a Mariña fose Vigo, Altri instalaríase na Mariña. E o nacionalista Daniel Castro afirmaba que no BNG serían os primeiros en alegrarse de que se instalase en Galicia calquera proxecto que cumpra con toda a legislación e xere tantos postos de traballo. Está na mediateca tamén, señor Castro, está na mediateca. E non podemos esquecernos tampouco do predecesor do señor Besteiro ao fronte do PSOE galego, ese Valentín González Formoso que tamén no seu día ofreceu o seu concello, As Pontes, para Altri. Quería que se instalase ali e chegou a decir, volveríano a facer 20 millóns de veces. Ofrecería As Pontes para Altri 20 millóns de veces. Bueno, pero aquí a historia se repite, porque miren, seguín tirando da hemeroteca e a finais dos 70 atopei como era a UPG dos 70, No, botas máis a cabeza. Vostede non nacera, señor Castro, pero estaría ben que mirase que decían de Alcoa naquela época os seus compañeiros. Estaría moi ben, porque, mire, sabe que decían as mesmas cousas que din agora de Altri? Sí, mire, decían, exixían a paralización da produción da alúmina en San Ciprián. Peligra la vida animal y vegetal de la zona. Los límites actuales atentan contra la salud humana y animal y dañan las especies vegetales. A pleno rendimiento
yacimiento, el complejo de Alúmina produce 502 toneladas de material, con lo que expulsa 536 kilos de flúor, también diarios a la atmósfera. Do flúor, que decían? Decían que o flúor chegaría ahogando, está documentado, chegaría ahogando, produciría enfermedades dentais e que despois eso pasaría aos humanos que comendo ese gando ou tomando leite dese gando nos intoxicaríamos. Bueno, pero despois de todo isto que parece unha broma, vemos como estes mesmos que non querían Alúmina Aluminio, hoxe Alcoa, póñense detrás da pancarta. E que di a pancarta? Galiza non quere ser un deserto industrial. Estaba a señora Pontón e estaban todos vostedes. Alcoa non se pecha. Pasamos de decir que Alcoa era unha bomba ambiental dos 70 a decir agora Alcoa non se pecha, verdad? Pola defensa do traballo dos traballadores. Estaría ben que vostede se documentase do que decían daquela para ver pois que máis ou menos é o mismo que están dicindo agora, non, señoría? Ben, eu xa non lles pido que sexan coherentes, senón simplemente que desta vez non tarden 50 anos en rectificar, porque os galegos e as galegas do futuro yo agradecerán. Mire, hoxe mesmo teñen a oportunidade de rectificar apoiando dúas das nosas propostas. Unha, para que en Galicia non se instale o negacionismo industrial, senón que se instalen proxectos que, cumprindo coa normativa ambiental, contribúan ao noso desenvolvemento económico e para que entre todos traballemos para asegurar o futuro de Alcoa en San Ciprán, a continuidade da súa actividade e o mantemento dos postos de traballo, señorías. Miren, eu coñecen ben as nosas propostas, despois falarei de algunha máis, pero sí, non, porque vostedes falaron tamén de cousas e hai que dar argumentos para que non só queden enriba da mesa os argumentos e os bulos e os pseudo-argumentos científicos dos que non os teñen, non? Estamos ante un debate, como decía antes, de pasado, de presente e de futuro, porque do que estamos a falar é do futuro dos nosos servizos públicos, da nosa educación, da nosa sanidade, da nosa economía, da nosa cultura, do noso rural, do noso mar, da nosa xente. Estamos a falar do futuro de Galicia e da Galicia do futuro, desa terra que hoxe construímos co fin de legarlla ás vindeiras xeracións. E nós temos claro que diremos sempre sí a esa Galicia en grande da que falaba o presidente Rueda, con realismo, con optimismo, con confianza e sen medo, e demostrar que xuntos temos máis camiños para facelos ben. Aos que prefiren vivir instalados no non, eu recomendaríalle, polo ben dos galegos, no que se refire ao PSDG, xa que hai tempo que as súas consignas, pois nas súas siglas, cederon a ese ao sanchismo, polo menos fagan valer o G de Galicia por unha vez. En o que se refire ao BNG, voulles ler un artigo de opinión que, a pesar de estar escrito no ano 1991, está máis de actualidade que nunca. Sí, o seu autor criticaba que o nacionalismo de entón elixise a vía da confrontación, leo textualmente, acentuando o seu carácter frontista, recorrendo con alarmante frecuencia ao efectismo populista e situando a súa estratexia na periferia do noso entorno xeográfico, político e cultural. A renglón seguido apuntaba, non é sospeitoso de ser do PP, logo lles digo quen é, a dirección do BNG aplícase últimamente a enarbolar as cuestións do antiimperialismo, a oposición ás compañías multinacionais e a negociación da Comunidade Europea. Insisto, isto se escribía en 1991, ao tempo que se explicaba que non é difícil comprender que as compañías multinacionais non son só a forma empresarial hexemónica dentro do capitalismo, senón tamén un fenómeno propio de planetarización das relacións económicas e dos avances tecnolóxicos da civilización industrial. Decía este señor, acaso pretenden os dirixentes do BNG que se desmantelen Citroën, Alúmina Aluminio, El Corte Inglés ou Larsa? Preguntábase o autor reprochándole á dirección do partido que parece non entender outra lingua máis que a da confrontación e concluindo esperando que se acabe impoñendo a razón, o autor deste artigo era Camilo Nogueira, un dos referentes do nacionalismo galego. Máis nada, moitas gracias.
Das réplicas, vamos a saudar os alumnos do sexto de primaria do Centro Antonio Insua Bermúdez de Vilalba, que benvidos ao Parlamento. Bo día. E agora continuamos, xa co desenrolo da orden do día. Neste caso corresponde agora Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea, perdón. Gracias, presidente. Falando galego non me importa que diga Ojea, non pasa nada. Castelán, lógicamente, Ojea. Tampouco existe un xis no castelán. No, pero non, hasta me parece incluso mellor. Digo eu, vamos. Non vamos facer cuestión deso. Mire, bueno, estaban falando de Camilo Nogueira, entón, non sei, enlacei así. Se non lembro mal, efectivamente, Camilo Nogueira foi un dos fundadores da NPG, non? Xunto con aquel cura. Era un cura que andaba cunha gorra, como era? Ramón Valcarce, non? Unha señora que era conde Cumpido de apellido, pero non me acordo do nome, e Lois Diegues. Creo que foron os fundadores da NPG, que nun primeiro momento, se leen a Constitución que fixeron ante notario no seu momento, antes de que fora legalizada a asociación, pois abogaban fundamentalmente pola cuestión nacionalista, non? O BNG móvese nunha línea, nun espacio bidimensional, por un lado o tema izquierda-dereita e por outro lado o tema centralismo, o españolismo, o nacionalismo, o galleguismo, como queiran ver, non? Hai máis dimensións que se poden establecer, pero o BNG móvese nesa e está no cuadrante esquerda nacionalista, non? E agora mirando as propostas do BNG, que, bueno, hai unha cuestión que comparten todas as propostas, tanto as do BNG como as do BP como as do Partido Socialista, que é, por un lado, unha generalidade, sin baixar a cuestións concretas, e, por outro lado, que sempre se fala do que, pero non do como. O sea, que se pretende facer, que nesta clase de cousas, pois, normalmente é difícil estar en desacordo, porque os desacordos e os desencontros políticos adoitan a vir pola parte do como, non? Que todo o mundo está, por exemplo, a favor da paz, que se dixo aquí estes días. Claro, a cuestión é como estamos a favor da paz, porque a favor da paz eu penso que estamos todos, non? Agora mesmo neste momento lembro que dixo Ortega, non? Unha frase que me dixo Ortega e Gasset que me gustou moito, non me acordo cando lín, que decía que a única forma de ser pacifista, verdadeiramente pacifista, era fomentar o dereito, porque os conflitos humanos son inevitables, humanos son inevitables. É unha utopía pensar que vivamos en amor fraterno como pretendía a Constitución de la PEPA de 1812, non? Que o XLS parece unha cuestión tan non sei, tan inxenua, non? Entón, o dereito é o que permite canalizar os conflitos e resolvelos pacíficamente ou polo menos resolvelos sin que termine falando as armas, non? En ese sentido, eu a veces paro aquí a pensar que estamos nunha Cámara Legislativa que o que fai é precisamente fomentar o dereito e, polo tanto, fomentar o pacifismo en términos de Ortega, non? A única maneira de fomentar a paz é fomentar o dereito. As guerras adoitan a vir precisamente porque no ámbito internacional non hai unha instancia superior que impoña un dereito ou que teña... Bueno, hai un dereito internacional, pero xa sabemos as limitacións que ten. Bueno, pois iba con isto, que me desviei un pouco da línea argumental na que viña pensando, que o BNG, se analizan a maioría das propostas, non están na línea españolismo-nacionalismo. Hai algunhas, efectivamente, pero a maioría están na línea esquerda-dereita. O sea, o BNG xa desde a época do ANPG, aos poucos anos da formación da ANPG, cultivaban fracasos electorales tras fracaso electoral, pois alguén se deu conta, non sei se foi Camilo Nogueira ou algún outro, que se deu conta de que tiñan que incidir máis na línea esquerda-dereita, non? O sea, posicionarse de cara á opinión pública como partido de esquerdas con máis énfasis que como partido
nacionalista, que o son, lóxicamente, está na propia definición, o sea, o Bloque asume a Galicia como nación, asume como postulado, como axioma, non como algo a discutir, que eu entendo que sí que é algo a discutir. Pero, bueno, entonces, claro, nesa línea, roubanlle votos ao Partido Socialista, porque lle comen ese espacio da esquerda, eu entendo que esa é unha das cuestións da baixada de votos do Partido Socialista, o sea que o partido do Bloque está se posicionando ante a sociedade máis como un partido de esquerdas, priorizando esa dimensión sobre a súa, polo menos de cara ao público, de cara ao seu posicionamento mediático, non? Entonces, bueno, nese sentido, a inmensa maioría das propostas do BNG son propostas que se poden calificar de esquerdas, a maioría, en términos xenéricos. E xa sabemos que estas suelen ser posturas que, polo menos no que, ou como se é outra cousa, son difíciles de rexeitar, non? O sea, cuidados sociales, unha boa sanidade, calidade do ensino, vivienda para todos, turismo que non cree conflictos entre residentes e visitantes, etc. Optimización do transporte público. Efectivamente, estas cousas, desde o punto de vista do que é o que se vota, porque o que se vota nestas propostas é o que, non se especifica o como, que é onde despois, seguramente, cando se traigan a un nivel de concreción máis amplio, pois teremos que, seguramente, disentir máis. Por eso, podo dicir que, bueno, das 40 propostas do BNG, eu votarei a favor da 28 delas. Abstereime en 11, porque, por varios motivos, algunhas cuestións están lonxe do ámbito competencial do Parlamento e algunhas están redactadas de un xeito ambiguo, non sei se deliberado ou casual, de xeito que admitirían interpretacións en sentidos incluso contradictorios. Por lo tanto, a abstención. Solamente votarei en contra dunha, que é a condonación da deuda, a maneira en que plantexan a condonación da deuda, que xa manifestei aquí, que nese sentido comparto os argumentos que fai o Partido Popular, pero nos demais todos xa digo, absteñerme en cuestións que non, digamos, que exceden do ámbito competencial deste Parlamento, hai outros foros onde discutilas, e despois a favor en 28 delas, na inmensa maioría, que, como digo, son difíciles de rexeitar, por lo menos desde o ámbito do que. A ver, teño ahora aquí a do Partido Socialista, vou mirar aquí que fixen o resumen. Aquí votarei a favor de 34, a maioría están nesa mesma línea de propostas que é a priori moi difícil de rexeitar, polo menos na letra en que están escritas, sin que moitas veces saibamos que ocultan intencións ou intuímos que ocultan intencións máis concretas, pero claro, na redacción explícita literal, pois é moi difícil votar en contra non sei, da calidade do transporte interurbano, da construción de vivenda pública para persoas con baixos recursos. É imposible votar, ou prácticamente injustificable votar en contra da maior transparencia no gasto público, votar en contra das medidas de prevención da violencia de xénero, votar en contra dunha maior comunicación pública subvencionada por fondos públicos non manipulada. É difícil hoxe en día votar en contra do fomento de enerxía renovable, etc. Entón, bueno, como digo, tamén votarei solamente en contra da parte da condonación da deuda, que creo que é a número 18. Bueno, decir que efectivamente, que iso dixen antes, o Partido Socialista propúxonos algunhas transaccións que non aceptamos por máis razón que porque previamente o Partido Popular manifestou a intención de votarnos a favor e, polo tanto, xa non tiña sentido transaccionalas, en algún caso porque había xa duplicidade con outras transaccións. Do Partido Socialista non teño moito máis que decir. Ao mellor, abundando no razonamento que fixen antes, parece ser que últimamente tratan de recuperar a línea do galeguismo e do nacional, bueno, eles son Partido Socialista de Galicia, realmente, saben que
están federados co Partido Socialista Obrero Español, pero non son. Eu aí diríalle que a xente adoita votar pola versión original, non? O sea, se pretenden explotar o tema do galeguismo, lembren aquilo que decía, creo que era Rice e Trout, non? A xente vota o partido, prefiere votar a versión original, e a versión original do galeguismo, pois xa sabemos que na ten. Entón, bueno, exploten o mellor a outra línea que lles está comendo o bloque que é a de esquerdas. Pero, bueno, iso é unha opinión miña particular que non teñen por que seguir. E agora estou aquí cardo do Partido Popular, que, como dixen antes, transicionamos algunhas cousas. O Partido Popular, como o resto dos partidos convencionais, con moita experiencia, uns máis que outros, o Partido Socialista fala moitas veces dos 100 años de honradez, falaba, despois os do Partido Comunista de España lembrabanlle, e 40 de vacaciones, non? Porque en canto estuvera Llopis e todos aqueles, a verdade é que non... Bueno, onde me iba? Que como os partidos tradicionais adoitan... Ai, que agora teño pouco tempo. Estaba calculando con... Sí, voume pronunciar, vou dicir sencillamente que vou votar a favor de 34 do PP, polo que decía antes, no que é moi difícil votar en contra. E vou absteñer noutras cuestións, como, por exemplo, a do presidente da Confederación Hidrográfica, que é unha proposta na que prefiro non manifestarme, o tema do literal, porque non afecta a cidade a provincia de Ourense, tampouco teño motivos especiales para votalas nin a favor nin en contra. Aquí hai unha cuestión que é o tema 15, o sea, a proposición número 15, que inda que fala en términos xerais, digamos que, lendo entre líneas, estáse referindo a Altri, da que se falou alto e tendido, vosotros tamén saben que a miña posición política é en contra de Altri, pero claro, tampouco vou votar en contra, porque inda que entullo que está falando de Altri, falan nos términos xenéricos da produción da industria, bueno, pois absteñerse, punto. Efectivamente, o sea que voto a favor da práctica totalidade ou da práctica maioría das propostas de todos os grupos, porque están nese, digamos, nese rexistro de generalidades e de falta de concreción e sobre todo de falta de especificación do how, do como, que será chegado o caso no que realmente discutamos. Moitas gracias, presidente, por este minuto e medio que me deu a mañana. Ben explicado, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Espinosa. Gracias de novo, presidente da Xunta. Señora Prado, señores e señoras diputadas do Partido Popular, nas propostas de resolución do Partido Popular hai un patrón común, que é o patrón da confrontación. Nos quixemos acercar as nosas transaccións, pero en vez de atopar a un partido de goberno da Xunta de Galicia, atopamos o partido da confrontación, porque vostedes, señores do Partido Popular, son o partido do non. E antes decía que non me dera tempo a profundizar nin falar de algún tema que agora intentarei falar. Volvemos á débeda, porque queda claro aquí con este debate e as propostas que o Partido Popular ten un problema consigo mesmo. Agardemos que ese lío que teñen consigo mesmos non nos traia un problema aos galegos e ás galegas. O Partido Socialista trae a este debate a proposta de resolución máis simple posible sobre a débeda. Condonación sí ou condonación non. O Partido Popular deixa en evidencia o que no debate do mércoles xa dixemos novamente, que señor Rueda sabe que debe aceptar
esta condonación. Fixo intentando cambiar as propostas dos demais para xustificar un cambio, para intentar colar de refilón, señor Rueda, a aceptación e para intentar colar un relato con que intentar salvar a súa cara. Todo isto está moi ben, pero a clave está na mesma pregunta: condonación sí ou condonación non? E nós decimos condonación sí, alto e claro, para que 4.000 millóns que ían destinarse a pagar débeda nos vindeiros anos poidan destinarse a outra cousa como servicios públicos. Así que, señores do Partido Popular, teñen aquí a oportunidade. Condonación sí ou condonación non. Voten, que o faremos dentro de moi poucos minutos. E voten, como din vostedes, con sentidiño, pero utilíceno polo menos unha vez na vida. E agora vou intentar contestarlle a señora Prado en 3 temas que entrou e despois xa volvemos ao tema máis xeral. Señora Prado, ten que reconocer e teñen que reconocer dunha vez que temos un problema de accesibilidade na sanidade pública, pero que o noso partido na vida se cuestionou a calidade da sanidade. O que estamos dicindo é que temos un problema de accesibilidade. E o único que fago é comparar cos datos que vostedes trouxeron aquí, comparar cas súas promesas. E ten ao seu lado o anterior conselleiro que dixo e puxo encima da mesa unhas cifras que íbamos a cumprir no ano 23. A repetiu o señor Rueda, non se cumpriron ni no 23, ni no 24, ni no 25. E ainda encima empeoramos. E mire, deixen de botarlle a culpa ao Goberno de España da Sanidade, porque na última convocatoria a Xunta deixou de cubrir 100 plazas de MIR, o que suman en total 1.541 médicos que se deixaron de formar en Galicia desde 2012. E esa é a súa responsabilidade e a súa competencia. E señora Prado, se en vivenda fixeron tanto como vostede di aquí, lle pregunto, por que sigue sendo o primeiro problema de todos os galegos e todas as galegas? Ora, resulta que todos os galegos e todas as galegas se inventaron un problema que é o problema da vivenda. Non, baixen a terra, poñan os pés no chao. E lle digo algo máis, mire, en Vigo, que conozco moi ben o tema, o Partido Popular puña de disculpa que non había plan xeral de ordenación urbana para poder empezar as vivendas que tiña prometidas. Que casualidade, fai unha semana as empezaron e o plan xeral está sin aprobar, polo tanto, outra falta de verdade á realidade. Buscan disculpas como o mismo caso é o caso de Vilagarcía. Pero mire, en dependencia, non sei, e isto en dependencia, señora Prado, non sei se lle deu tempo a ver a prensa de hoxe e non o quero decir en mala intención, porque entendo que pudo non haber lido, pero non mo interprete mal. Si, na prensa de hoxe ven que en dependencia temos 393 días de media. Isto é exactamente o doble do que marca a lei. Esa é outra das realidades que temos en Galicia. E sí, señora Prado, estamos moi orgullosos de estar no Partido Socialista Obreiro Español, no PSDG. Sí estamos moi orgullosas. En este debate fomos nós os que trouxemos aquí os temas relevantes e o decalado. E, señora Prado, somos un partido europeísta, convencido de que Galicia é un país que debe estar vinculado ás políticas internacionales solventes en defensa da democracia de todos os lugares. E iso proclámase, pero tamén se defende como defendemos nos aquí. E, señora Prado, somos un partido que traballa na coherencia e na comprensión de que a política non debe facerse con discursos facilós, simplistas ou de confrontación permanente como fai o Partido Popular. Por eso, creemos que hai que asumir as competencias propias e pular máis, pero de verdade
Non nos apoyemos en declaracións vagas que somente buscan confrontar. Pero tamén por eso defendemos que Galicia ten que ser o referente de sectores importantes como as enerxías renovables. E non queremos ser líderes e, de verdad, entendan dunha vez o que lle dixo o señor Besteiro no debate de investidura. Queremos ser unha oposición constructiva, queremos colaborar, pero é moi difícil colaborar se do outro lado o único que atopamos é un auténtico muro de cemento armado. E somos coherentes, e iso implica saber que temos que ser ambiciosos pero realistas. E somos un partido que defende a igualdade de oportunidades. E a igualdade de oportunidades é un debate de clases sociales e de estatus. Somos, por tanto, internacionalistas e solidarios. E aquí queremos que Galicia se sume ao rol do progreso. Eu xa sei que lle molesta moito que España vaya ben, porque foi o gran run esta mañá. Pero enseño a última publicación, a última ben quentiña, The Economist. Se rinde ante la revolución económica española y destaca estos dos detalles. Pueden ser claves para el futuro. Yo invito, por favor, a que o lea. E de verdad que o Partido Socialista, o noso grupo, os e as socialistas, trouxemos a este debate propostas sobre cuestións que importan os galegos e as galegas. E creo, dende o noso punto de vista, que o Partido Popular pretendeu, como sempre, utilizar este Parlamento para unha guerra de guerrillas. Nos intentamos mellorar as propostas e, por eso, traballamos arreo para que se puderan incorporar algunhas das nosas resolucións. Eu, como son optimista, espero que daqui á votación vostedes recapaciten, porque si lle volvo a insistir, as nosas propostas son útiles para os galegos e para as galegas. E me doi moito que non aproveitara o Partido Popular este debate para falar de verdade de Galicia, porque se nos vamos ao inicio deste debate, o señor Rueda falou bastante máis do goberno de Madrid, do goberno de Pedro Sánchez, que de Galicia. E iso é o que nunca debemos consentir, porque os galegos e as galegas nos escolleron a todos e cada unha de nós que estamos aquí para defender Galicia. E iso sí que é unha responsabilidade que, dende o meu punto de vista, quedou absolutamente baleira por parte do Goberno da Xunta de Galicia. E o Partido Socialista sempre intentará estar ao lado dos galegos e ao lado das galegas. Esa foi a nosa intención nese debate e sempre a será. Non confrontar, si sumar en ben de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, presidente. Acabamos de ver unha vez máis, non, cal é o exemplo perfecto dese estilo Rueda, benvido, por certo, ao debate, vir aquí, rise da xente, rise de todo o mundo que pensa diferente, vir aquí insultar o que non digo que o Partido Popular quere, vir aquí mofarse absolutamente de todo o mundo. É o mellor exemplo dese estilo Rueda, dese estilo do Partido Popular que ten nada que ver con como somos as galegas e os galegos, que non respetan nin o máis mínimo nin a democracia, nin o pluralismo, nin a quen pensa distinto.
E claro, nesa Galiza tan pequena que teñen, na que só collen vostedes, agora moléstalles que leamos. Saben quen lea a velocidade do raio? Esa vai máis rápida que a velocidade da luz. A conselleira do Partido Popular, que antes de que se publicasen os informes, xa nos dicía que o negocio era redondo e que iba pa'lante. Como iba a ir en marzo de 2024, cando aínda non pasara nin sequera polos técnicos da Xunta, esa conselleira do Partido Popular que ve máis rápido do que escriben os técnicos da Xunta, xa sabía que era un negocio redondo e que iba a ir para adiante sen ningún lugar a dúbidas. Vostedes, señorías do Partido Popular, non, vostedes nin gobernan con todos, nin gobernan para todos. Vostedes gobernan para un puñado de empresas, as máis das veces amigas do Partido Popular, que cómodamente lles abren a porta cando acaban a súa vida política para sentalos no seu Consello de Administración. Aí está Beatriz Mato en Grinalia, aí están ministros do Partido Popular en Ence ou directores xerais da Natureza sentándose en Navigator, que se está enchendo as maus co eucalipto en Galiza. Se tan bon era o proxecto, no que agora, por certo, compiten, aquí a outra sesión tuvemos, a ver quen é o que mellor fai de comercial de Altri nas illas do Partido Popular. Se tan bon era o proxecto, por que o ocultaron hasta que pasaron as eleccións galegas? Se tan bon era o proxecto, por que lle ocultan ás galegas e aos galegos e a este Parlamento os acordos secretos que asinaron con Altri desde a Xunta en outubro de 2022? Se tan bon é, por que ocultaron? Queren impoñernos esa bomba ambiental no corazón de Galiza para seguir eucaliptizando o país e para impoñernos o franquismo industrial da celulosa, que é o único proxecto industrial que ten o Partido Popular para este país. Negacionismo, dice. Negacionismo industrial o goberno do Partido Popular que destruiu 31.700 empregos na industria entre 2008 e 2024. Non trouxeron ningún só dos proxectos industriais que anunciaron. Non trouxeron nin salvaron ningunha só das empresas que entrou en crise nos últimos anos e que acabaron pechando. Por resucitar a hemeroteca, señora Prado, puido remontarse a toda a propaganda que nos venderan con Pemex ou, non sei, contarnos onde estaban os militantes do Partido Popular en 1977 o antes. O Bloque sempre defendendo a democracia, non sei se vostedes poden dicir o mesmo. O principal problema da industria que ten este país, o principal da industria que ten Galiza, o principal problema que ten a industria en Galiza chámase Partido Popular. E a súa intervención é o mellor exemplo de que nin o sector industrial, nin as galegas e os galegos, nin a ningún sector, nin o agrogandeiro, nin o pesqueiro, nin a economía social, nin o turismo, nin a mocidade, ningún proxecto que ofrecerlle á xente deste país, nin de futuro, nin de presente. Non dixo nada, nada. Os problemas da xente deste país que están fora das paredes deste Pazo do Hórreo non lle importaron o máis mínimo, non mereceron nin media milésima da intervención do Partido Popular. Un PP que o único que sabe facer dáselles de maravilla, nosoutras encantadas, é de oposición ao Bloque Nacionalista Galego, porque, dicío na miña primeira intervención, teñen moitísimo medo e están moi nerviosos a alternativa política que teñen diante, liderada polo Bloque Nacionalista Galego e por Ana Pontón. Unha alternativa política que é clara, que é forte e que si ten propostas de presente e de futuro que ofrecerlle á xente deste país. Propostas para mellorar as condicións de vida das galegas e dos galegos con vocación de unir as xeracións que viven e que traballan hoxe en Galiza no que de verdade importa, no que de verdade ten que centrar os debates políticos nesta Cámara, nunha sanidade pública na que o dereito á saúde non dependa da tarxeta bancaria. Aí fora, señorías, aí fora hai miles de persoas que para ter a primeira cita no psicólogo esperan un ano ou máis. E se queres que te atendan pagan 70 euros na privada. Aí fora hai xente que por primeira vez ten que esperar 15 días ou máis para que o vexa o médico de cabeceira. Hai 11.000 nenas e nenos que non teñen un pediatra. Eso é o que hai aí fora destas 4 paredes e que a vostedes parece
quedounos claro, non lles importa o máis mínimo. Hai 2.800 persoas agardando por unha dependencia que tarda máis do dobre do que di a lei, pero é que ademais tarda infinitamente máis do que a propaganda do Partido Popular nos anuncia. Hai miles de persoas esperando por unha praza nunha residencia pública que acaban na outra esquina do país, porque non hai unha rede de servizos de benestar e de cuidados forte á altura do que se merecen e do que necesitan as galegas e os galegos. Están moi nerviosos, porque o BNG ten propostas ambiciosas e, sobre todo, a favor deste país. E que fai o Partido Popular, ademais de non falar de nada, do que realmente importa, da vida, dos problemas que teñen as galegas e os galegos, que é o que fai coas propostas que ofrece o Bloque Nacionalista Galego, coa man tendida que ofrecimos neste debate do Estado da Nación para poder chegar a acordos en favor da xente deste país, para que Galiza avance. Votar que non a todo. Dicirlle que non a todo, a todo, a todo. Propuxemos 15 propostas de transacción a primeira hora da tarde de onte. As propostas de resolución pasan pola mesa ás 12 do mediodía, máis ou menos, coas correccións que indica a mesa, están listas para ser observadas, estudadas, analizadas e transaccionadas polos grupos. A primeira hora da tarde fomos trasladándolle ao Partido Popular propostas de transacción en acordos e en materias importantes para a xente deste país, para ter bons servicios públicos, para que haxa psicólogas e psicólogos clínicos nos centros de saúde, non desideratus, non grupos de terapia, non, que cumpran co que prometeron hai un ano que iba a haber neste país. Dixeron que non. Propuxemos propostas para ir a 20 euros a hora, rescatar os concellos, o máis importante nos SAF, rescatar as usuarias, os usuarios e as traballadoras. Dixeron que non. Propuxémoslles coser o que vostedes desfixeron no 2009, facer un bon acordo, un gran acordo pola lingua galega deste país, co que temos, cun plan xeral de normalización lingüística que en moitos aspectos, na súa inmensa maioría, non só está vixente, sino que está por cumprir. Dixeron que non. E ás 8:30 da tarde, toda a tarde, ás 8:30 da tarde aparecen cunhas propostas que basicamente é que o PP mantén o seu, tú renuncias ao teu e daslle aplausos entre todos á Xunta de Galiza. Non lle tomen o pelo á xente deste país. Mire, é quen está no goberno, quen ten esa inmensa responsabilidade, porque é unha responsabilidade. Ademais de manosear a maioría absoluta, hai que exercela coa xenerosidade de quen ten a responsabilidade de goberno, que quen ten que ser xeneroso para chegar a acordos. Pero vostedes non. E non o fan porque, fano por unha cuestión política e ideolóxica, porque o Partido Popular concibe a maioría absoluta como un rodete absolutista na que todo o mundo lle ten que aplaudir, darlle a razón e decirlle que bien lo haces. Pero resulta que a realidade aí fora non é esa, señorías do Partido Popular. Que chegar a acordos significa que as cousas que van mal teñen que mellorar. Para que este país avance hai que cambiar cousas. Non darse xabón. Para iso xa están as 40 propostas de resolución que presentan vostedes, algunhas delas deixando claro que non se cre xa os anuncios do PP nin siquiera o Partido Popular. Veñen aquí, anuncian 24 residencias nas propostas de resolución, ni número, ni plazas, ni tempo, ni orzamento, porque non se creen nin sequera vostedes a súa propia propaganda. Ou non o cumplirán, ou o que están é intentando a ver si pasa así de refilón, que están usando os cartos das galegas e dos galegos para seguir cebando e engordando o negocio da privada. Eu remato lamentando a incapacidade da maioría absolutista do Partido Popular para poder chegar a acordos importantes que sitúen no centro do debate neste Parlamento a xente deste país. Eso é o que de verdade importa e, sobre todo, que sirvan para facer avanzar en máis dereitos, en mellores condicións de vida, en mellores servizos públicos a este país. O BNG seguirá exercendo coa máxima responsabilidade e, sobre todo, coa máxima lealdade á xente deste país para que sexa protagonista do debate político e parlamentario no seu país e, sobre todo, para darlle un proxecto de futuro, de esperanza ás galegas e aos galegos, porque este país ten todo para gañar. O único problema que ten é a vostedes. Gracias.
Grupo Parlamentario Popular, señora Prado. Moitas gracias, señor presidente. Ben, señorías, nos afrontamos este debate coa esperanza de escoitarlle propostas realistas, aplicables, en positivo á oposición, demostrando en todo momento que non somos dogmáticos, sino en todo o contrario. E, como sempre, estivemos abertos a novas ideas e a novas iniciativas, veñan de onde veñan. Incluso das vellas receitas do BNG de hai 50 anos. Incluso, señores do BNG, vostedes ben saben que lles ofrecimos transaccións ás súas propostas resesas e caducas. Mire, a proba é que fomos quen de chegar a acordos con todos os grupos, con todos, menos co BNG. Mire, no caso do Partido Socialista, transaccionamos unha mellora da nosa proposta relativa ao Plan Galego de Saúde Mental, que tanto lle preocupa, señora Rodil. A vostedes tamén lle fixemos propostas de transacción. Non as aceptaron. Vostedes saberá por qué. Vostedes saberán por qué. E tamén chegamos a un acordo nunha proposta relativa á redefinición do EDISGAL, algo tan importante como é o futuro digital no ámbito da educación. Pois chegamos a un acordo co Partido Socialista e tamén con Democracia Ourensana, con quen transaccionamos 7 das súas propostas no eido das infraestruturas, da sanidade, da mobilidade, da vivenda, da financiación local, da seguridade, do medio rural, entre outras. En cambio, non conseguimos chegar a ningún acordo co BNG e máis, fronte a quen tivo a vontade de entendemento dende o realismo e da lealdade en Galicia, o único que atopamos no BNG foi un boicot a calquera posibilidade de acordo. Señora Rodil, non lembro un debate de Estado de Autonomía aquí nos últimos tempos no que ás 7 da tarde un grupo sacase unha nota de prensa dicindo que non había posibilidades de acordo, cando se estaba aínda enviando propostas de acordo. Esa foi a súa vontade onte nesta Cámara. E que non están en ningún pacto, non están no pacto la lingua, tanto que lle importa a vostede Galicia e este país. Por que non están no pacto pola lingua? Non lles importa a lingua. Non queren pactar, non queren chegar a acordos, non queren consenso, señorías. Aquí o único problema que hai é que Galicia vota mal. Vota mal, xa lle expliquei antes, e agora, despois de escoitala a vostede, me reafirmo en que vostedes creen que Galicia vota mal. Porque vostedes, como viven no seu ecosistema, pensan que todo o mundo en Galicia ve o que ven vostedes, e non. Mire, ningún grupo propuso máis acordos que o Partido Popular. E ningún grupo rexeitou máis acordos que o Bloque Nacionalista Galego. Señora Espinosa, mire, vostedes chegaron aos acordos que lle deixaron chegar en Ferraz, que foron poucos, sí, lamentablemente foron poucos, pero mire, con Democracia Ourensana, que ten liberdade e vontade de chegar a acordos, chegamos a moitos, sí, ríanse. No, ríanse que vostedes poden rirse. Vostedes de consenso, esa palabra non está no dicionario do benegués. Mire, o Democracia Ourensana, tal e como explicou o señor Ojea, abstense en 6, vota a favor de 24 propostas do PP. Cando dous grupos teñen vontade de acordo, hai acordo. Partido Socialista, ofrecimos 32 propostas de transacción e aceptaron unha e sobre a de a financiación. Seguimos agardando, señora Espinosa, unha contraoferta. Mire, a nosa proposta sobre financiación e sobre débeda, sobre a débeda, e vostede a coñece porque onde estaba aquí, dixémoslle que ofrecíamos unha proposta na que os 4.000 millóns se integren no orzamento da Xunta para mellorar os servicios públicos. E cal foi a resposta do PSDG? Acalada por resposta. E agora ven aquí, sube a esta tribuna e di que podemos dispoñer de 4.000 millóns para os servicios públicos. Pero, señora Espinosa, a quen queren enganar? A quen queren enganar? Pero, bueno, o mellor é o BNG. O mellor foi o BNG, gran defensor de Galicia e que hoxe traía aquí un diseño para Galicia, a Galicia do futuro e todo grazas ao BNG. Pois confórmase con que podamos adicar aos servizos públicos únicamente o aforro que poda xerar
a quita. Isto é, os intereses. Vostedes enganaron os galegos. Vostedes díganlle aos galegos que en vez deses 4.000 millóns, vostedes o que ofreceron na súa transacción foi 42 millóns. 42 millóns, señorías. Miren, cando nós estamos pedindo 600 millóns de euros para a financiación de Galicia ano, vostedes confórmanse con 42 millóns. Ben, pois vostedes saberán, oiga, pero mire, despois non veñan aquí, señora Rodil e señora Pontón, a dar leccións de lealdade. Leccións de lealdade dos do non non, nin a primeira, señoría. Porque miren, as leccións non se dan, se reciben. Son tan os do non que non lles chegou con non chegar a acordos con nós, sino que intentaron vetar os acordos aos que chegaron os restos dos grupos. Son tan os do non, señorías, que hasta eso intentaron na mesa desta mañán. ¡Qué vergonza! E logo me fala de democracia, señora Rodil. Onde estaban vostedes antes do 77? Ademais de estar actualmente en un partido leninista, como din os seus estatutos, ou din os seus estatutos. Non, vostedes... Señora Presas, mire, o seu talante democrático xa o demostraron esta Semana Santa que anduveron de viaxe a súa compañeira a aquí arriba, que é a que manda, esa sí que manda. Pois mire, estuvo no País Vasco. Con quen estuvo? Cos de sempre, cos de Bildu, cos do Sinn Féin. Isto é a súa democracia, señoría. Isto é o seu. Mire, señora Rodil, vostedes sí que están nerviosos, intentando vetar incluso os acordos aos que chegamos o resto de forzas políticas deste Parlamento. Ese sí que é un síntoma de nerviosismo. Vostedes son os do non e os do PSOE son os do tampouco. Bueno, miren, vou facer un resumen das propostas do BNG. A constatación de que son os do non. Non a Galicia autonómica, porque Galicia non é unha nación, señorías. É dicir, simplemente, non, cando vostedes din que Galicia é unha nación, están en contra da Constitución, polo que o seu claro, o seu rexeitamento no seu marco constitucional, pois xa quedan vostedes invalidados para erixirse en garantes deses estándares democráticos que propoñen nalgunha das súas propostas. Non a iniciativa privada, xa que nas súas propostas sacan a relucir o seu ADN comunista, apostando polo intervencionismo como solución para todo. Creación dun fondo soberano, nacionalización de Povisa, intervención no mercado enerxético, intervención no mercado da vivenda, eliminación das entidades do tercer sector no relativo á prestación de servizos sociais. Por certo, señora Pontón, señora Rodil, non contestaron a unha pregunta que lles fixo onte o presidente. Que opinan vostedes da repotenciación? Cric, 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 cric. Non á liberdade lingüística. E si a imposición do monolingüismo ata o extremo de propoñer nunha das súas propostas controlar o uso do galego nos menores de 30 anos. Esa sí que xa é un avance nas súas propostas electorais. Non a asunción da historia de Galicia e o recoñecemento de Xerardo Fernández Albor como primeiro presidente da Xunta de Galicia. Non a industria, xa sexa a produción de fibras téxtiles como a explotación dos nosos recursos mineiros. Non a nosa sanidade pública, porque claro, pretenden que lles aprobemos unha proposta na que sitúan o orzamento destinado á atención primaria no 25%. Entérense de que xa está no 30%, señorías. É un paso atrás, é un non á sanidade pública, señorías. Non á FEGAM, porque lle negan a súa capacidade de negociación para o SAF. Xa queren vostedes que teñamos aquí un debate sobre o SAF, que non se apuren, está a FEGAM negociando, señorías. Non as institucións representativas da cultura galega, queren crear chiringuitos soberanistas. Non a defensa das mulleres, porque non lles chegou con sacar á rúa a agresores sexuais do cárcere, que ademais agora pretenden desprotexer aínda máis as vítimas apoiando unha lei de eficiencia na xustiza que as priva dos recursos xudiciais que necesitan e merecen.
non ao turismo, desempolvando os seus vellos mantras de rachar co Xacobeo e de ver aos turistas como inimigos dos cidadáns e criminalizando as vivendas de uso turístico. Eu lles convido a que miren a porcentaxe. Miren, en Santiago hai 6.200 vivendas baleiras. Saben cantas hai de uso turístico? Creo que 600 no rexistro da Xunta e 64 con licencia municipal. Pero a culpa de que non haya vivenda en Santiago e noutras cidades de Galicia, este é un exemplo, é por culpa dos pisos turísticos. Esa é a súa turismofobia, señorías. Non aos empresarios. Porque, claro, segundo a súa lógica marxista, sempre é o inimigo da clase obreira e tamén, como podemos ler nunha das súas propostas, son os culpables das mortes nos accidentes laborais, verdad, señorías? E, por suposto, bueno, non a OTAN, non a mellorar a capacidade defensiva do noso exército e non tamén a apoiar ao pobo ucraíno. E o Partido Socialista, pois os do seguidismo, señora Espinosa, porque por un lado din opoñerse a Altri, pero ao mesmo tempo piden un plan para o desenvolvemento dos ciclos forestais completos en Galicia. Piden unha mellora do funcionamento dos CIMS e que ningunha muller teña que desplazarse a máis de 15 kilómetros para acceder a este recurso, e víamos onte o señor Besteiro rirse dos CIMS móviles, cando, por certo, o único concello de Galicia que pechou un CIM foi Ponte Caldelas, cun goberno socialista. Piden un novo modelo de residencias públicas e garantir o cumprimento dos convenios colectivos. Mire, aquí os que xestionan de forma privada é a Diputación de Lugo. Mire, la gestión de la residencia de BCRA será privada por su faraónico... Conoce a ben, señor Besteiro. No, esa non a conoce. Controversia en el centro de mayores de Trabada, tras quejarse las trabajadoras de sus salarios. Las residencias de mayores de BCRA será privatizada y tendrá precios más caros que el resto de centros de la Diputación de Lugo. Vostedes cogobernan na Diputación de Lugo, non están exentos desta situación, Remate, por vostedes os que queren o Sergas ese social. Remato xa, presidente. Ben, logo deste debate constatamos que Galicia sofre a peor das oposicións. Unha oposición absolutamente contraproducente para os intereses xerais da nosa comunidade, centrada no bloqueo e na destrucción. Nestes momentos, esa oposición confórmana os do non e os pagafantas dos do non. É unha mágoa, pero non hai máis. Temos por unha banda o bloque negacionista galego e por outra o bloque o Partido Seguidista en Galicia. Verán vostedes que alá onde vai ela a facer esas cousas, basicamente protestar, manifestarse ou tratar de bloquear algo, aparecen vostedes, o señor Besteiro rodeado de estreladas. Teñan cuidado porque calquer día unha punta desas estrelas vermellas lles pode infectar o virus nacionalista. Gracias. Mais nada, moitas gracias. Pois, rematado o debate, procedemos á votación das propostas de resolución. A ver se podemos estar un pouco atentos porque son bastantes as votacións que temos que facer. Entón, a ver se podemos ir axeitaos. Comezamos votando as propostas de resolución transaccionadas. En concreto, a proposta número 1, que é unha transacción entre o Grupo Parlamentario Popular de Galicia e o Grupo Mixto. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 41, en contra 9, hai 25 abstencións, polo tanto queda aprobada. Proposta
Votamos a proposta número 2. É unha transacción entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Mixto. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 50, non hai votos en contra, hai 25 abstencións, queda aprobada. Votamos a proposta número 3, que é unha transacción entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Mixto. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 50, non hai votos en contra, 25 abstencións, queda aprobada. Proposta número 4, que é unha proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Mixto. Votamos. Presentes 73 máis 2, votan todos a favor, polo tanto queda aprobada. Proposta número 5, transacción entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Mixto. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 66, non hai votos en contra, hai 9 abstencións, polo tanto queda aprobada. Proposta número 6, transacción entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Mixto. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 50, non hai votos en contra, 25 abstencións, queda aprobada. Número 7, proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Mixto. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 41, hai 10 votos en contra e hai 24 abstencións. Polo tanto, queda aprobada esta proposta. Proposta número 8 é unha transacción entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 50, en contra 25, queda aprobada. Proposta número 9, transacción entre o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e o Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 35, en contra 40, queda rexeitada. Proposta número 10, transacción entre o Grupo Parlamentario Popular e o Grupo Socialista. Votamos. Presentes 72 máis 2, afirmativamente 49, en contra 25, queda aprobada.
Número 11. Proposta de transacción entre o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e o Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 35, en contra 40, queda rexeitada. E agora imos a votar as propostas que se pediron separar por parte dos grupos parlamentarios. Comezamos co do Grupo Mixto, que pide votar por separado a proposta número 3. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 1, en contra 49, hai 25 abstencións e, polo tanto, queda rexeitada. Proposta de resolución número 5. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 50, non hai votos en contra, hai 25 abstencións, polo tanto queda aprobada. Proposta de resolución número 12. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 50, non hai votos en contra, 25 abstencións, queda aprobada. Proposta de resolución número 15. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 26, en contra 49, queda rexeitada. Proposta de resolución número 17. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 50, non hai votos en contra, hai 25 abstencións, queda aprobada. Proposta de resolución número 23. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 1, en contra 74, queda rexeitada. Proposta de resolución número 25. Presente 73 máis 2, votan afirmativamente os 75, polo tanto queda aprobada. Proposta de resolución número 26. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 41, non hai votos en contra, 34 abstencións, queda aprobada. Proposta de resolución aquí van varias, número 2, 4, 8, 13 e 31. Votamos.
Presente 73 máis 2, afirmativamente 35, en contra 40, queda rexeitadas. Propostas de resolución números 6, 7, 10, 11, 16, 18 a 20, no, sí, 18 a 20 e 20 e 24. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 10, en contra 40, hai 25 abstencións, queda rexeitada. Ora imos a votar as do Grupo Parlamentario Socialista, as que pediu que se separaran. Comenzamos votando as propostas de resolución números 21, 22 e 27. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 10, en contra 40, hai 25 abstencións, queda rexeitada. Votamos as propostas de resolución números 15, 23, 26, 29 e 31. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 10, en contra 65, quedan rexeitadas. E votamos as propostas de resolución números 1 a 9, 11 a 14, 16, 18, 19, 24, 25, 28, 30 e da 32 a 40. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 35, en contra 40, quedan rexeitadas. Perdón, sí. Vale. Vamos a pola aquí, pero esta é hora de última hora. Sí, vale. Perdón? No, punto. Final de todo. Es separar. Imos a votar, habíamos votado algunha do Bloque Nacionalista Galego? Non, ainda non. Bueno, entón vamos a votar ahora do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Comenzamos votando a proposta de resolución número 3. Votamos. A ver que pasou aquí ahora. Vamos a ver. Presente 73... Perdón? O sea, vamos a ver, eran 73 máis 2, eso está ben. Afirmativamente 25. Hai 41 en contra, 9 abstencións. O seu voto, señora da Costa, qual é? Abstención. Entón hai 10 abstencións e 40. Non, é igual. E 40 non. Vale. En todo caso, queda rexeitada tamén. Votamos a proposta de resolución número 4. Votamos.
Andan bailando, carallo. Bailando con números aí. Bailando con números. Claro que eso pode ser un lío. Propostas presentes 72 máis 2, afirmativamente 25, en contra 39, 10 abstencións, polo tanto quedan rexeitadas. Votamos a proposta de resolución, ora é a número 16, creo. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 26, en contra 49, quedan rexeitadas. Votamos a proposta de resolución número 25. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 34, en contra 41, polo tanto quedan rexeitadas. Proposta de resolución número 39. Votamos. Ui, se ora vai. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 25, en contra 40, hai 10 abstencións, queda rexeitada. Propostas de resolución números 1, 5, 8, 10 e 38. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 25, en contra 49, hai unha abstención, quedan rexeitadas. Propostas de resolución números 6, 9, 11, 14, 32 e 35. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 26, en contra 40, quedan rexeitadas. E agora votamos as propostas de resolución número 2, 7, 12, 13, 15, 17 a 23, 27 a 29, a 31, a 33, a 34, a 36, a 37 e a 40. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 35, en contra 40, quedan rexeitadas. E agora votamos a proposta de resolución número 24. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 35, en contra 40, quedan rexeitadas. E agora votamos as do Grupo Parlamentario Popular. Comezamos votando a proposta de resolución número 1. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente os 75, polo tanto queda aprobada.
Proposta de resolución número 2. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 49, non hai votos en contra, 26 abstencións, queda aprobada. Votamos a proposta de resolución número 7. Presente 73 máis 2, afirmativamente 49, en contra 25, hai unha abstención, queda aprobada. Votamos a proposta de resolución número 15. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 40, en contra 25, 10 abstencións, queda aprobada. Proposta de resolución número 17. Votamos. Presente 72 máis 2, afirmativamente 49, en contra 24, hai unha abstención, polo tanto queda aprobada. Proposta de resolución número 19. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 49, en contra 25, hai unha abstención, polo tanto queda aprobada. Proposta de resolución número 20. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 66, en contra 9 e, polo tanto, queda aprobada. Proposta de resolución número 40. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 40, en contra 9 e hai 26 abstencións. Polo tanto, queda aprobada. Proposta de resolución número 3 e 34. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 66, non hai votos en contra, 9 abstencións, queda aprobada. Proposta de resolución número 6, 25 e 33. Votamos. Presente 73 máis 2, afirmativamente 41, non hai votos en contra, 34 abstencións, queda aprobada. Propostas de resolución números 4, 14, 26 e 31. Votamos.
Presentes 73 máis 2, afirmativamente 41, en contra 25, hai 9 abstencións, queda aprobada. Propostas de resolución números 10, 11, 32 e 39. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 41, en contra 9, hai 25 abstencións, queda aprobada. Propostas de resolución números 13, 27, 35 e 38. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 50, non hai votos en contra, hai 25 abstencións, polo tanto queda aprobada. Propostas de resolución números 22, 24, 28 e 36. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente votan todos, os 75, polo tanto queda aprobada. Propostas de resolución números 5, 12, 16, 21 e 30. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 41, 34 en contra, polo tanto queda aprobada. E propostas de resolución números 8, 9, 18, 23 e 37. Votamos. Presentes 73 máis 2, afirmativamente 50, hai 25 en contra, polo tanto queda aprobada. Remataron aquí as votacións e remata tamén o debate do Estado de Autonomía. Gracias, boa tarde.